Ben, bo día a todos e a todas. Damos comenzo á sesión ordinaria do mes de febreiro. E antes de entrar na parte resolutiva, pois dentro de poucos días será 8 de marzo. De novo, conmemoraremos todos xuntos, todas xuntas, ese día. Por eso, pois dende o Centro de Información á Muller, dentro da Concellería de Igualdade, que dirixe Leo, está aquí a súa directora tamén, Alba, pois trouxeron aquí a dúas mulleres, mestras do Colexio de Petelos, a Raquel Senlle e a Doa González, que lle damos as gracias por estar aquí, por compartir con nos estes intres que van a ser precisamente para dar lectura dese manifesto en nome de toda a corporación do 8 de marzo. Cando que irades, tedes a palabra. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance dos avances acadados nos últimos anos en igualdade, pero tamén reafirmar con firmeza o noso compromiso co camiño que aínda queda por percorrer. O 8M é unha data mundialmente recoñecida e neste 2026 a ONU, baixo o lema Dereitos, Xustiza, Acción para todas as nenas e mulleres, chama a acción para desmantelar as barreiras estruturais que impiden a igualdade real. Leis discriminatorias, proteccións xurídicas insuficientes e prácticas e normas sociais nocivas que socavan os dereitos das mulleres e das nenas. Porque a realidade segue a ser clara. Hoxe, en 2026, as mulleres só teñen recoñecidos o 64% dos dereitos xurídicos dos que gozan os homes a nivel mundial. E mesmo nas sociedades máis avanzadas persisten obstáculos, resistencias e incluso retrocesos no camiño cara a igualdade plena. A igualdade real e efectiva entre mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria. É unha condición imprescindible para a eficacia das políticas públicas e para a saúde democrática dunha sociedade. Non hai política pública de calidade sen igualdade. Non hai democracia real sen paridade. Non hai xestión xusta se as mulleres non están presentes en condicións de igualdade. O Día Internacional das Mulleres non é unha moda, nin unha consigna pasaxeira. É o resultado de décadas de loita polos dereitos máis básicos, o dereito a votar, a estudar, a traballar en igualdade de condicións, a decidir sobre as propias vidas, a vivir libres de violencia. No noso país, os avances en igualdade foron froito da mobilización social, da legislación e do compromiso institucional. Nada foi regalado. Todo foi conquistado. Por iso, non podemos permitir que se cuestione nin se banalice o feminismo. O feminismo non é odio, é xustiza, non é confrontación, é igualdade, non é retroceso, é progreso democrático. Defender a evolución dos dereitos das mulleres non é ideoloxía partidista, é defender dereitos humanos. E a historia demóstranos que, cando hai crises, conflitos ou polarización social, os primeiros dereitos que se cuestionan e se recortan adoitan ser os das mulleres. Por iso, é imprescindible manter unha vixilancia activa e un compromiso firme para non dar ningún paso atrás. Durante séculos, as mulleres sostiveron a economía familiar, o traballo no fogar, os coidados, a cultura e a vida comunitaria, moitas veces sen recoñecemento nin dereitos equiparables. Ese labor invisible tamén é historia da nosa sociedade e merece ser dignificado. Hoxe alzamos a voz non só para conmemorar, senón para reafirmar o noso compromiso coa igualdade real, coa eliminación dos estereotipos e roles de xénero e coa construción dunha sociedade máis xusta. Este 8 de marzo é especialmente duro para nós. Lembramos a Belén. O seu asasinato non é un feito illado. É a expresión máis cruel dunha desigualdade que aínda persiste. A violencia de xénero non nace da nada. Nace da idea de que unha muller vale menos, de que pode ser controlada, silenciada ou menosprezada. Non podemos mirar cara a outro lado. A loita contra a violencia de xénero é unha responsabilidade colectiva. E esa loita comeza moito antes da denuncia ou da intervención xudicial. Comeza na educación. Precisamos educación en igualdade dende a infancia, prevención efectiva,
sensibilización social e políticas públicas dotadas de recursos suficientes. Educar en igualdade é educar no respecto, na corresponsabilidade, na liberdade e na resolución pacífica dos conflitos. É a mellor ferramenta para previr a violencia e garantir un futuro sen medo. A igualdade non é unha ameaza, é unha garantía de futuro. O feminismo non divide, amplía os dereitos e fortalece a democracia. Hoxe renovamos o noso compromiso institucional e comunitario para que ningún dereito retroceda, para que ningunha muller teña medo e para que ningunha vida máis se perda pola violencia de xénero. Porque unha sociedade que garante a igualdade é unha sociedade máis libre, máis forte e máis xusta para todas e todos. Ahora continuamos esta xornada de pleno abrindo precisamente a parte resolutiva. E a primeira cuestión é a aprobación das actas das sesións anteriores do 26 de xaneiro. Algúnha alegación á acta? Votamos a favor, queda aprobado por unanimidade. E a do 2 de febreiro, votamos a favor, queda aprobado por unanimidade. E agora pasamos a primeira moción que, por motivos laborais, nos pide a plataforma poder tratar a de primeira, que é a moción en defensa da seguridade viaria, do territorio, do medio ambiente e do aproveitamento das infraestructuras existentes no Concello de Mos. Isto pasou por comisión informativa. Dictaminada na comisión informativa do pasado mércores. Moi ben, pois voulle dar a palabra á plataforma, que creo que son os que van a defender a moción. Sí? Eso foi o que me comentaron. Donde teñen un micro ou como está previsto eso? No, sí. Amalia, ven para aquí. Deixache un momento o sitio. Porque Leo, como vas a sentar solo? Bueno, Leo, sin comentarios. ¿Puedo estar de pie? Sí. Gracias. Vale, Nico, siéntate que no se vaya a sentar. Sí, siéntate. A plataforma Defendemos presenta... Espera, estás incómoda aí? Sí. No, non estou incómoda. Está bien tenerlo previsto, ¿sabes? No, non pasa nada. A plataforma Defendemos presenta unha moción en defensa da seguridade viaria, do territorio, do medio ambiente e do aproveitamento das infraestructuras existentes no Concello de Mos. Exposición de motivos. A mobilidade entre Mos e Vigo constitúe un eixo estratégico fundamental non só para esta área, senón para o conxunto da área metropolitana do sur de Galicia. Miles de persoas desprázanse a diario por razóns laborais, empresariais, sanitarias e sociais, utilizando principalmente a A55 e a Nacional 550, dúas infraestructuras que levan anos sufrindo un grave deterioro, saturación de tráfico e unha elevada siniestralidade. A A55, coñecida pola súa perigosidade, presenta desde hai décadas graves deficiencias estructurais, ausencia de melloras significativas, escaso mantemento e unha falta evidente de adaptación ao volume de tráfico actual. Pola súa parte, a Nacional 550, vía histórica de conexión entre municipios, atópase igualmente abandonada, sen actuacións que garantan condicións mínimas de seguridade viaria e convivencia coa poboación asentada ao seu redor. Lonxe de abordar de forma seria e responsable esta situación,
o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible optou por impulsar un novo proxecto de autovía A52, cun trazado que afecta gravemente aos concellos de Mos e Vigo, sen atender previamente as infraestructuras xa existentes nin as alternativas menos lesivas para o territorio. Este proxecto foi elaborado sin diálogo previo, sen transparencia institucional e sen consenso social. Un feito que supón unha clara vulneración dos principios básicos de participación pública e cooperación interadministrativa. O trazado proposto para a nova autovía A52 ten un impacto devastador sobre o territorio. Afecta gravemente as parroquias de Sanguiñeda, Petelos, Pereiras e Tameiga, no noso concello de Mos. E en Vigo impacta directamente na parroquia de Bembrive, con miles de veciños afectados. Por este motivo, os veciños de Mos e Bembrive uniron forzas e presentaron miles de alegacións que a día de hoxe aínda non foron contestadas. Falamos de vivendas demolidas, falamos de vivendas con afeccións severas, vivendas que van a perder por completo a súa calidade de vida, terreos que quedarán fora de ordenación, pérdida de chans urbanizables, pérdida de terreos productivos e naves industriais, que implica a perda de máis de 250 postos de traballo en activo, perdas de vías de conexión entre parroquias e barrios. O máis importante, a grave afección ao medio ambiente e aos recursos hídricos. O propio proxecto do Ministerio reconoce literalmente no punto 8.3 do estudio hidroxeolóxico deste proxecto que la afección a los niveles freáticos supone, por tanto, un coste ambiental ligado al trazado, imposible de corregir y que debería ser asumido. 8 traídas veciñais de auga veránse afectadas, con capacidade para abastecer a máis de 10.000 persoas, situadas nos montes de Pereiras e de Tameiga, no noso concello de Mos, a parte das afeccións da parroquia de Bembrive en Vigo. Estamos, polo tanto, ante un proxecto destructivo coas vivendas, co territorio, co medio ambiente, cos recursos hídricos e co emprego. Un proxecto que racha Mos, que desfai o territorio sin consenso. Sen transparencia institucional, repetimos, un proxecto feito pola porta de atrás. Ademais do seu impacto, a nova A52 resulta insuficiente e ineficaz desde o punto de vista da mobilidade. Non contempla un enlace funcional cos polígonos industriais do concello de Mos, deixándoos fora da propia infraestructura. Converte a nova autovía nunha vía pechada ao municipio de Mos, que a sofre pero que non pode utilizala. Non resolve o principal problema da A55, xa que a maior intensidade de tráfico concéntrase entre Porriño e Puxeiros, onde o tráfico pesado deriva cara a P9, a G57, VG20 e outras conexións. A parte, perxudica o noso tecido industrial. A Asociación de Empresarios de Mos afirma que a nova autovía A52 pon en risco a actividade industrial do noso concello e impide un óptimo funcionamento do principal eixo industrial do sur de Galicia. Fronte a este escenario, existe unha alternativa real e inmediata, eficaz e máis económica e sostible: a liberación da peaxe da AP9 no tramo Vigo-Porriño. A AP9 é unha infraestructura moderna que atravesa Mos e que está infrautilizada neste tramo, con capacidade suficiente para absorber tráfico lixeiro e pesado, reducindo de maneira inmediata a presión sobre a A55 e mellorando drásticamente a seguridade viaria. Así o establece o artigo 15 da Lei 37/2015 das Estradas, que obriga a priorizar solucións baseadas no aproveitamento das infraestructuras existentes antes de construir novas vías. Non podemos permitir a grave situación de abandono e falta de mantenimento das estradas estatais A55 e Nacional 550 o seu paso polo municipio. Unha situación que se ven prolongando no tempo
e que supón un risco real e constante para a seguridade viaria e peonil, ademais de afectar de maneira directa a calidade de vida da veciñanza. Ambas infraestructuras de titularidade estatal presentan un estado xeral de deterioro incompatible cos estándares mínimos de conservación exixibles a vías deste nivel. As deficiencias detectadas non responden a necesidades excepcionais, senón a ausencia de labores básicas de mantemento, responsabilidade directa do Ministerio de Transportes como administración competente. No caso da autovía A55, os problemas son múltiples, xeralizados e evidentes para calquera que os mire. Firme, moi deteriorado, con escasa adherencia e elevados niveis de ruido, nunha vía con altísima intensidade de tráfico, lixeiro e pesado. Vías de servicio en mal estado, con socavóns, acumulación de augas pluviais, suciedade e falta total de conservación. Pasos de peóns inexistentes, borrados ou mal iluminados, obrigando a veciñanza a cruzar en condicións de extrema perigosidade. Beirarrúas deterioradas, levantadas ou desaparecidas, sen continuidade nin accesibilidade, xerando graves barreras arquitectónicas, falta de mantenimento de viondas, gardarraíz, luminarias, túneis, canais de desagüe, taludes, pasos inferiores, pontes, etc. Ausencia de medidas eficaces de protección acústica, provocando molestias continuas ás persoas que residen nas inmediacións da autovía, con posibles consecuencias para a saúde. Esta situación resulta especialmente grave en zonas habitadas como Petelos, Tameiga, Sanguiñeda, Pereiras e os seus respectivos barrios, onde a autovía, os seus accesos e as vías de servizo discorren en contacto directo con vivendas, centros de traballo, paradas de transporte público e itinerarios peonís de uso diario e continuo. Pola súa banda, a Estrada Nacional 550 presenta tamén unha evidente falta de mantemento, firme degradado, fochancas, asfalto irregular, sinalización horizontal prácticamente inexistente, beirarrúas e conetas invadidas pola vexetación e a suciedade, elementos de seguridade viaria deteriorados e sinais en mal estado, tramos con elevado tránsito peonil sen pasos de peóns adecuados. É moi preocupante o tramo de Sanguiñeda, que debería ser tratado como travesía urbana e que actualmente carece das condicións mínimas de seguridade, accesibilidade e integración urbana. E o cruce do tablado tan reivindicado pola veciñanza é tan necesario para a súa seguridade viaria, o acceso ao polígono industrial que está en un estado lamentable. En conxunto, o estado destas estradas transmite unha clara sensación de abandono institucional impropia de infraestructuras estatais e absolutamente incompatible coa seguridade viaria, a accesibilidade peonil e a dignidade dun municipio como Amós. Por iso, a plataforma defende, mostra e hoxe o Pleno Municipal esta moción buscando o apoio de todos os grupos municipais, buscando o consenso. Porque este problema non vai de cores políticas, trátase de buscar unha solución racional para todos. Non podemos esperar máis. Por iso, pedimos instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible que asuma de maneira inmediata as súas responsabilidades e priorice actuacións urxentes de conservación, reparación e mellora da A55 e a Nacional 550, establecendo un calendario completo de execución. Como primeiro punto, anular definitivamente o proxecto da nova autovía A52, liberar de maneira inmediata a peaxe da AP9 no tramo Porriño-Vigo, como medida urxente de seguridade viaria, executar actuacións inmediatas, urxentes, de mellora, mantemento e seguridade na A55 e na Nacional 550 actualmente abandonadas. E, por último, garantir que calquera futura solución en materia de mobilidade que nos afecte se faga tendo en conta o respecto ao territorio, ao medio ambiente
e os dereitos da cidadanía, garantindo o diálogo institucional, técnico e social coa participación do Concello de Mos e da veciñanza mosense. Gracias. Gracias, Amalia, e gracias á plataforma Defendemos. Unha vez que se procede á lectura, vamos agora pois a facer o debate. Isto pasou por comisión informativa, xa o dixo antes o secretario, sí. Agora ten a palabra o Partido Popular. Feli, ten a palabra. Grazas, alcaldesa, compañeiros, compañeiras. En primer lugar, quero agradecer en nome do Grupo de Goberno o traballo que está a desenrolar a plataforma Defendemos polo seu incansable traballo na defensa do noso Concello. Grazas, sempre grazas, este Grupo de Goberno sempre estará ao voso carón porque compartimos o mesmo fin. O noso objetivo común é protexer o noso Concello. Mos está a sufrir un abandono histórico. As nosas infraestructuras, falamos da Nacional 550 e falamos da A55, están nun estado pésimo. Se falamos da 550, ben nos explicou a portavoz da plataforma, donde está aí o cruce do Tablado, aquí cerca, que tanto está reclamando a veciñanza. Ese problema tan grave que temos é que solamente veñen aquí a sacarse a foto con promesas. Pero nós non necesitamos promesas, señores. Nós necesitamos feitos. Mos necesita feitos. E a 550 e os veciños do Tablado tamén. Falamos da falta de señalización, dese firme deteriorado, desa falta de seguridade. Ben o dixo a representante da plataforma, esa entrada polígono, que ela decía que estaba nunha forma lamentable. E onde está a contestación a esa solicitude de declarar travesía urbana a zona de Ameiro Longo? Miren, se falamos da 55, ese firme deteriorado, necesitamos urgentemente esa reforma integral, ese asfalto antideslizante, ese asfalto antirruido. Falamos de socavóns, de verarrúas desaparecidas, de pasos de peóns inseguros, iluminación deficiente, drenaxes que non funcione, eses cierres perimetrales que desapareceron. Temos aí un exemplo ben claro no Rubullón. En definitiva, señores, falamos de un peligro e un risco constante nunha vía que se soporta diariamente máis de 60.000 vehículos, lixeiro e pesado. Tamén hai que facer aquí, decir que é unha das vías que máis recauda de toda España. Preto de 3 millóns de euros anuais, dicen algúns medios de comunicación. Aí o deixo, señores, para que todos pensemos. O abandono da 55 por parte do Ministerio de Transportes e Mobilidade é un risco constante para a nosa veciñanza. O Ministerio non pode seguir vendo para outro lado. Pero para máis, pretende meternos esa nova autovía A52. Un proxecto, como ben dixo a plataforma, un proxecto feito pola porta de atrás, é un proxecto que quere rachar con Mos e que Mos non pode utilizar. Destrúe territorio. Saniñeda, Petelos, Pereiras, Tameiga, as parroquias máis afectadas, pero non esquezamos que nos afecta a todo o Concello de Mos, que compromete vivendas, empregos, recursos naturais, me refiero, compromete economía e compromete as nosas augas, as nosas traídas de augas. Todo isto mentres teñen unha autopista AP9 infrautilizada só porque é de peaxe. Ben o explicou a representante da plataforma. Unha autopista que desemboca no nudo de Puseiros e que permite distribuir tráfico cara a Citroën, cara a Cunqueiro, cara a Bouzas, Guixar, Baiona, Pontevedra, etc. É unha contradición que non podemos aceptar. Por iso decimos con claridade, alto e claro, hai que liberar a peaxe da AP9 no tramo Vigo-Porriño de unha forma inmediata. Insisto, de unha forma inmediata, urxente, porque unha esa medida se necesita, unha medida urxente, eficaz e sostible. Desconxestionaría a A55, melloraría a seguridade viaria, conectaría os polígonos industriais e
protexería emprego. Non é excusa nin demora. A plataforma Defendemos non se quedou cos brazos cruzados. Mobilizou a veciñanza, documentou deficiencias e presentou alegacións. Fixeron e están a facer de unha forma altruísta o que calquer administración responsable debería facer. E o Goberno do Concello de Mos o seu carón, por suposto, defendendo con orgullo o noso Concello. Porque Mos non é un accidente xeográfico, señores. Porque nós, como representantes públicos do Concello de Mos, falo do Goberno e oposición, temos a obriga de apoialos, exixir accións inmediatas ao Ministerio de Transportes. Ten que rematar. Remato, presidente, ou remato, alcaldesa, solo dicindo que hoxe aquí non fala o pleno do Concello de Mos. Hoxe aquí falou a veciñanza a través da plataforma Defendemos. Gracias. Gracias, Félix. Ten a palabra o Partido Socialista. Bo día a todas as persoas aquí presentes e as que nos estén seguindo por YouTube. Antes de comezar a expoñer a nosa postura sobre esta moción, quería lembrar e deixar claro que ao pleno traense ideas e propostas coas que os diferentes partidos podemos estar ou non de acordo. Hai temas que o apoio é unánime e hai outros temas onde non imos atopar consenso entre todas as forzas. Pero para iso estamos aquí, para debater diferentes puntos de vista e intentar chegar a un consenso. É normal pensar diferente, non todo é branco ou negro. Todos os temas teñen matices e a política serve para poñelos enriba da mesa e legislar según a voluntade da maior parte da poboación. Dito isto, e xa falando da moción, non se pode negar que o estado da A55 e da N550 deixan moito que desexar. Aínda por riba, as abundantes choivas empeoraron a situación, polo que os socialistas de Mos unímonos á petición de mellora destes viais porque compartimos a preocupación. De feito, sempre que coincidimos co subdelegado do Goberno, pedímoslo. Pero tamén existen viais locais que presentan fochancas horroríficas e desas non se fala. Claro que é unha utopía ter ben o 100% todo, pero hai unhas cuantas que se deberían revisar porque son perigosas para o tráfico e os vehículos da nosa veciñanza, que ao final somos as que máis as utilizamos. E antes de seguir, lembrar que o mantemento págase cos nosos impostos. Por iso, advirto que moito ollo cos partidos que prometen baixar impostos ou negan que se lle suban as grandes empresas. A ver como manterían as estradas de todo o Estado sen baixar os orzamentos de sanidade ou educación. Tamén lembrar que o mal estado das estradas locais débese a unha nefasta ordenación municipal do tráfico pesado. Zonas como Sanguiñeda, Petelos e Tameiga sufren máis do debido polo paso de camións. E pronto vai vir o polígono da Rufana, que oxalá non faga que aumente o tráfico en Guizán e Louredo. O punto 4 das peticións correspóndese co parágrafo que di: este proxecto foi elaborado sen diálogo previo, sen transparencia institucional e sen consenso social, un feito que supón unha clara vulneración dos principios básicos de participación pública e cooperación interadministrativa. Ante isto, querolle recomendar a lectura a todo o mundo que teña acceso ao anexo 13 do documento técnico do túnel, onde se recolle a coordinación con outros organismos e servizos. Neste anexo recóllese a correspondencia entre a empresa redactora do proxecto e todas as entidades que puidesen aportar información do territorio por onde pasaría a A52. Empresas como R, Adif, Unión Fenosa Distribución enviaron ou non información. Pero, na páxina 5, pódese apercibir que o Concello de Mos foi notificado, pero non enviou nada de información. A carta enviada por Allesa, a empresa redactora, di textualmente: el objeto de la presente es solicitarles documentación relativa a cualquier actuación, infraestructura, terreno o explotación de su propiedad o gestión existentes o en proyecto que se encuentre en la posible zona de afectación o un entorno próximo de influencia de la futura autovía y cuya consideración pueda ser conveniente tener en cuenta en el diseño de las obras. Por isto, se queremos garantir que o Concello de Mos defenda a cidadanía, eu non confiaría no Partido Popular que ante un proxecto de tanta relevancia para o interese do noso municipio e tendo a responsabilidade administrativa de comunicar toda a información importante do noso territorio, non fixo nada, non enviou nada. Non enviou proxectos importantes como a necesaria conexión co polígono da Veigadaña, non enviou información sobre as traídas de augas, nin de un montón de información que posúe ou podía pedir, e non fixo. Na nosa alegación sí que incluímos estas cousas e máis.
E xa que falamos de A52, primeiro quero lembrar que o PSOE de Mos tentou explicar, dende o punto de vista técnico, o proxecto, con 120 diapositivas e unha hora aproximada de exposición. Estudar todo o proxecto levounos 3 semanas. E o Concello de Mos, en cambio, os 5 días xa estaban falando do proxecto. Eu mesmo asistín, e tras ensinar 6, 10 diapositivas e apenas explicar nada, xa che dicían o que tiñas que pensar, que é o peor do mundo e hai que negarse rotundamente. Credes que sabían do que falaban? O propio concelleiro de Urbanismo confesou que non mirara case nada do proxecto cando lle fixeron preguntas. Como me queda pouco tempo, seguirei na seguinte quenda falando sobre a A52 e a AP9, mais quero reiterar o do comezo. Creemos no pensamento crítico, en que cada quen pense por sí mesma, en escoitar diferentes fontes, en debater e crear unha idea propia, e advertimos da tendencia a repetir o que nos din sen contrarrestar a información, porque senón seremos utilizados por quen teña intereses en que non pensemos solos. E nós estaríamos de acordo coa moción se se eliminase o punto 1. Perdón, gracias. Benega. Ben, bo día a todas e todos. Agradecer a que estivera a plataforma a través dos seus portavoces aquí presentes no pleno. Pero antes de entrar no debate en sí mismo, aledámonos moito de que se traen mocións a asociacións as presenten directamente ao pleno. Por iso volvemos a reiterarlle ao Goberno que modifique o Regulamento Orgánico Municipal para que calquera asociación poida presentar mocións directamente a este pleno e non a través dos partidos políticos como está ahora mesmo establecido. Por iso nos alegramos moitísimo de que hoxe se faga desta maneira, debería de ser sempre. En canto á moción en sí, é un debate que xa tivemos en varias ocasións, é un debate que seguramente no futuro volveremos a ter, é un debate interesante porque afecta directamente á veciñanza e aquí debería de ser tratado. Hai unha realidade evidente que o Goberno Central, o Goberno de Madrid, presentou un proxecto de nova infraestructura porque hai un alcalde empeñado en que quere ter unha autovía directa a Madrid. Despois fala dos demais, isto é un papanatismo centralista. Porque pensar que porque Vigo non teña unha autovía directa a Madrid é menos que outras cidades, pois é papanatismo centralista. Despois acusa os demais de que queremos andar en carros de bois e non sei que cantas barbaridades ou que somos un accidente xeográfico. Pero que hai unha realidade que frente a novas infraestructuras millonarias que non solucionan nada e que van a empeorar incluso as cuestións, non se aproveitan infraestructuras xa creadas, como é a AP9. Unha infraestructura totalmente infrautilizada e que, en vez de ver a posibilidade de si liberando ese tramo, nos pedimos evidentemente toda a AP9, se pode solucionar parte deses problemas, non, directamente creamos un proxecto de 500, 600 millóns que non se sabe moi ben por motivo de que se fai. Quizá isto debería ser o primeiro, liberar a AP9 e ver como funciona. Porque a diferencia do que dicen outros, aquí nadie está en contra do progreso. Pero aquí o que queremos é que se aproveiten as infraestructuras e, sobre todo, que non se avasalle nin se pase por riba dun territorio e dos seus cidadáns. Porque aquí falamos do caso de Mos, pero que en Vigo arrasan media parroquia de Bembrive por esta cuestión. E iso tamén debe de estar encima da mesa. Coincido en que as infraestructuras na Nacional 550, a 52, a 55, pois presentan serias deficiencias, non de agora. Hai moito tempo que presentan serias deficiencias. Evidentemente hai que exixirlle ao Ministerio con todas as forzas que non nos tome polo pito do sereno. Que aquí todos pagamos impostos e todos temos dereitos a ter unhas infraestructuras decentes. Pero tamén non é menos certo que hai outras administracións que tamén hai que exixir o mismo. Por exemplo, a Diputación de Pontevedra e o Concello de Mos, que temos as estradas locais nun estado lamentable. E só hai que pasar polas provinciais ou polas locais. Despois hai unha cousa que se obvia neste debate, que a nós tamén nos alporiza un pouco, que é dúas cuestións. O nó de Puxeiros, que une a 55, AP9, VG20 e a outra autonómica que non me sabe o nome, é un auténtico despropósito que hai ali montado. E nadie está falando de que iso hai que reformalo urxentemente. Todo o que vaya por Puxeiros para coller o enlace da autovía, eu sempre o comento, poucos accidentes hai ali todos os días.
E, sin embargo, aí tamén o Ministerio mira para outro lado. Levámoslo denunciando un montón de tempos. Iso tamén hai que tratalo. Despois hai outra cousa da que ninguén está falando que é moi importante. O transporte público. Parece mentira que en pleno século XXI estemos falando de construir novas autovías e non teñamos nin un tren de cercanías e o máis grave, que non teñamos ni siquiera un transporte metropolitano. Isto tamén hai que falalo, que tamén aliviaría moito o tráfico que sufren as infraestructuras. Despois, teño que facer aquí unha crítica aos dous partidos políticos que gobernan alternativamente en Madrid, como é o PP e o PSOE. Sempre que están na oposición hai que liberar a AP9, a AP9 fora, a AP9 mal. E cando gobernan, miran para outro lado. A semana pasada foi o PSOE no Senado que se opuxo ao tema de que se transfira e se libere a AP9 a Galicia. Pero que cando estaba o PP, entre facer prórrogas ilegais, Ana Pastor, por exemplo, bloqueou, mentras foi presidenta do Pleno, que se debatira a transferencia da AP9 en Madrid. Entón, non se burlen da xente, porque cando están na oposición son os máis guerrilleiros contra a AP9, pero cando gobernan, nada de nada. A concelleira Felixa dixo ben, porque é a que máis recauda do Estado. Estafando aos galegos e galegas. Dende logo, o noso apoio vai ser a esta moción e esperemos que tanto o Partido Popular como o PSOE se tomen en serio este debate. Ten que rematar. Gracias, Gustavo. Ten a palabra Feli. Señor Duto, o Pleno se traen problemas de veciñanza de Mos. E o problema que estamos a sufrir co esa nova autovía que nos queren impoñer é un problema moi grave para a veciñanza de Mos. Este goberno traerá sempre aquí, en este caso de plataforma, pero este goberno traerá sempre aquí os problemas da veciñanza de Mos. Non nos esqueza. Mire, a A55 e Nacional 550 é un gran problema. É un gran problema. Vostede hoxe dixo claramente que se vostedes gobernaran paralizarían o progreso de Mos. Vostede realmente sabe o que dixo aquí? Se sacamos o que vostede hoxe dixo aquí, paralizarían o progreso de Mos. Iso que están vostedes aquí hoxe a decir. E mire, defender a Sánchez en Mos, non. En Mos temos que defender os veciños de Mos. Non nos esquezan nunca. Temos que defender a A55, temos que defender a Nacional 550 e temos que defender as nosas parroquias e o noso concello. E, señor García, cando dice denuncialo e xustificar esa P9 que non libera o goberno central, a que se refiere vostede? A ese goberno central de Pedro Sánchez que vostedes apoian en Madrid? A ese goberno central que vostedes están agarrando a pata e que vostedes apoiaron cando el xustificou esa prórroga, cando lle preguntou a Comisión Europea e non lle deu explicacións e xustificou esa prórroga do ano 2000. Pois falamos do ano 2021 e aí están vostedes. Hasta onde eu sei, vostedes os apoian. E se apoian isto, se apoian a Sánchez, apoian a desfeita que está recibindo Mos pola súa parte. Falamos dunhas infraestructuras totalmente abandonadas e totalmente desfeitas. E Mos non merece iso. E falamos dunha autovía que quere entrar por Mos e rachar Mos. Así que vostedes, aquí, non veñan a decir o que non fan en Madrid. Porque isto depende do goberno central. E vostede o sabe. E vostedes son cómplices dese goberno central. Están apoiando o goberno central. Non rachan co goberno central. A que non? Ainda que as desfeitas para Galicia sean importantes. Non rachan. No, siguen apoiando. Por qué? Por intereses políticos. Así que aquí non valen os intereses políticos. Aquí temos que falar dunhas infraestructuras, dunhas necesidades e temos que falar das necesidades de Mos. E vostedes deberían de estar tamén ao lado de Mos. Grazas, alcaldesa. Gracias, Feli. Ten a palabra o Partido Socialista. Cos 3 minutos que me restan non me dá tempo a expresar todo o noso parecer sobre a A52 e a AP9 e respostar a todo o que estou escuitando. É un tema moi extenso que o PSOE de Mos adicoulle 4 charlas de 60 minutos e daría para moito máis. Vou centrar o tema no referido no manifesto. Fala de afección ás augas. Cabe lembrar que con afección refírese a alteracións ou perturbacións, non lín a palabra destrucción cando fala dos acuíferos. A frase extraída do 8.3 do anexo 7, que fala do estudo hidroxeolóxico, precisa algo máis de contexto.
No punto 8 fala de análisis de las afecciones a las aguas subterráneas. 8.1 afección a la calidad del agua subterránea por contaminación. 8.2 afección directa a puntos de agua existentes sobre el trazado. 8.3 afección al flujo de agua subterránea en los tramos de desmonte. Y 8.4 afección al flujo de agua subterránea en el tramo de túnel. Como ben di, o punto 8.3 fala dos desmontes, que son as zonas de entrada do túnel ou en boquilles, e de algún talude. É normal que haxa afección, pero na conclusión do mesmo anexo, di textualmente: aunque no se prevea una afección importante en los desmontes, pueden desarrollarse durante la ejecución de la obra desviaciones respecto a las previsiones de este estudio. En este sentido, es importante establecer un seguimiento y asistencia técnica durante la ejecución de las excavaciones, al menos en los desmontes importantes, excavaciones de los emboquilles del túnel y los taludes a ambos márgenes de los viaductos sobre el rego Perral, que permita adoptar las recomendaciones a la realidad de la obra, caso de que se produjeran desviaciones notables. De esta forma, se podrán evitar afecciones locales, por lo menos adoptar las medidas adecuadas para mitigarlas o impedir su progresión a otras zonas. Algunas de estas medidas podrían ser la reubicación de captaciones a zonas no afectadas por el desarrollo de la obra, mediante la construcción de sondeos, manantiales no captados o tomas de aguas superficiales de arroyos, modificación o reconstrucción de las conducciones desde la captación hasta los puntos de uso o regulación, conexión a las redes de distribución municipal o comunidades, etc. O propio estudo dá indicacións a seguir para solucionar as posibles afeccións. E sobre a liberación da AP9, por suposto que estamos a favor. Oxalá se liberase o antes posible. Pero antes hai que ver que decide Europa. Xa foi declarada ilegal a ampliación da concesión feita por Aznar, sendo Feijóo conselleiro de Política Territorial, Obras Públicas e Vivenda da Xunta. Daquelas non dixo nada para opoñerse. E hoxe é o PP quen encabeza a manifestación para pedir a súa liberación. Non lles dá vergonza. Recomendo ver algunha das 6 sesións do Congreso onde se fala do tema, que, por certo, con M. Rajoy vetouse o tema 4 veces e non se falou. E remato dicindo que para os socialistas é unha gran oportunidade para un verdadeiro cambio en Mos, que nos levaría á tan ansiada desaparición da autovía da Morte, para converterse na avenida de Mos ou dun bulevar, en palabras da alcaldesa. E isto se resume nunha opción triple: túnel, liberación da P9 e transformación da 55 nunha avenida. Do BNG, Gustavo. Aos demais dalle máis tempo. Ben, eu non comparto a visión dos compañeros do Partido Socialista. Non se necesita ser enxeñeiro ou arquitecto para saber que unha infraestructura deste calado ten unhas afeccións enormes. E ao final o que se trata é de tratar de evitalas o máximo posible. Ninguén está en contra das infraestructuras, como ninguén vai estar en contra de cando veña o AVE, etc. Aquí o que se está debatindo é como afecta e como se leva adiante iso, que é o miolo da cuestión. E tratar de desviar o debate, pois creo que non é honesto. Despois, hai que ser serios e rigurosos, en xeral. E hai que tratar de debatir coas ideas claras, sin vir con eslogans e propaganda barata. Evidentemente hai que defender aos veciños de Mos, pero sempre. Cando é defendelos do goberno central, pero tamén cando é defendelos da Xunta de Galicia. Por exemplo, cando está destruindo a educación pública ou a sanidade pública, que despois debateremos diso. Vostedes aí non defenden aos veciños e as veciñas de Mos, aí póñense do lado do seu partido e da Xunta. Entón, a coherencia aí é onde se mira. Despois vostede fala de que o BNG apoia o Partido Socialista en Madrid. Non, o BNG chegou a acordos puntuais. Cun deputado. Que fixeron os deputados de Galicia en Madrid do Partido Popular nestes últimos anos? A nada máis absoluta. Por non decir que van en contra dos intereses de Galicia. Mire se o BNG ten coherencia nestes últimos 20 anos, porque sempre tivo a mesma postura, gobernada ao Partido Popular ou ao Partido Socialista. E o exemplo disto, a semana pasada no Senado, sabe que votou o BNG coa proposta, moción que presentou o Partido Popular no Senado? Sabe, señora Felisa? Que votou? A favor, verdade? Votou a favor, a pesar de que o Partido Popular se negou a que se incorporara unha emenda, fíxese a súa coherencia, unha emenda de adición que decía que se anulara a prórroga
da concesión da AP9. Vostedes negáronse a que se incluíra iso na moción. Pese a todo, o BNG votou a favor. Para que vexa a coherencia, o Partido Popular non fai o mesmo. E temos moitísimos exemplos. Por que se negan vostedes a que se anule a prórroga? Será porque igual hai unha responsabilidade do Partido Popular nesa prórroga? Será porque se anula a prórroga a empresa non cobra un euro? Será por iso? Como decía, é a coherencia do BNG de 20 anos, votando sempre o mismo, pedindo sempre en Madrid e no Parlamento galego sempre o mismo. Vostedes, cando gobernan, votan que non. Cando están na oposición, votan que sí. O Partido Socialista igual. Isto é unha burla e, dende logo, nós non imos a consentir. Estamos a favor desta moción e pedimos aos dous partidos, ao PP e ao PSOE, que sean coherentes, que se poñan as pilas e que se libere dunha vez a AP9 e que non se construan infraestructuras pasando por riba da veciñanza. Gracias. Ten un último turno o Goberno para cerrar este debate. Feli. Grazas, alcaldesa. Mire, o Concello de Mos está canso de enviar documentación ao Ministerio. Documentación con fotografías, escritas, informes polas deficiencias que ten o Concello de Mos. Caso omiso, caso omiso. E mire, señor Barcia, vou dicir unha cousa. Cal foi o pacto estrella da súa lideresa co Goberno Central para darlle o goberno a Pedro Sánchez? Cal foi o pacto estrella? A liberación da AP9, verdad? Así foi. Ela dixo, esa vai ser o pacto estrella. É o pacto estrella e temos que conseguilo. E se non o conseguiremos, a ver que pasa. Non o conseguiron a primeira, non o conseguiron a segunda. E agora veñen aquí a defendelos. É o que están facendo. Mire, aquí non houve prórrogas. A prórroga fixo o señor Sánchez. No señor Sánchez, no ano 2021, fixo a prórroga, xustificou a prórroga do ano 2000. Sí. Guste ou non lle guste, así foi, e xustificouna. Claro que a xustificou. E mire, vostedes defenden que Sánchez rescate as autopistas de Valencia, rescate as autopistas de Alicante. Aí non dice nada, verdade? Que pasa? Os galegos somos menos. Mos somos menos, señor Barcia. Somos menos que en Valencia e que en Alicante. Non, señor Barcia, non somos menos. E vostede é cómplice, igual que o Partido Socialista. Pero aquí se trata de defender a Mos. Eu pido unión entre todos, porque entre todos o conseguiremos. Estamos en Mos e debemos dos partidos de Mos unirnos todos para conseguir o beneficio de Mos. Grazas, alcaldesa. Moitas gracias. Bueno, eu quero que peche esta moción Amalia, a plataforma, pero antes quero decir algo. Eu creo que todos saben o que eu opino. Creo que non queda ningún veciño de Mos que non sepa o que eu opino. Pero non o que opino hoxe, que teño a posibilidade non solamente de facelo aquí, sino de levar a voz de Mos ao Senado, sino o que levo opinado nos últimos 20 anos. Eu me considero unha muller coherente e o demostro, porque levo 20 anos defendendo o mesmo. 20 anos defendendo que non se faga esa autovía. 20 anos pedindo que se elimine esa peaxe. Eu xa lles dixen moitas veces que a mí non me tembla a man se teño que manifestarme por algo coherente contra o meu partido, porque xa o fixen. Eu xa o fixen. Evidentemente, vostedes pretenden facer política con moitas outras cuestións onde non me van a encontrar. Pero cando hai que defender a Mos, me van a encontrar sempre. Outro día tiven a oportunidade de poder defender unha moción, unha vez máis de Galicia, no Senado. Pero en este caso, concretamente, era unha moción que tocaba directamente a Mos. Unha moción onde quedou claro os partidos que non teñen coherencia, que é o partido que goberna España. E hoxe aquí o demostran de novo. En esa moción o que viñamos é a pedir efectivamente o que ten Cataluña, o que ten o País Vasco e o que ten Valencia. E é que as autopistas que son deles, das comunidades autónomas, teñamos a posibilidade de que a nosa autopista do Atlántico, a única autopista do Estado en Galicia, sexa de transferencia inmediata e sexa galega. Xa o expliquei que son 215 kilómetros íntegramente por Galicia e que levan máis de 40.000 vehículos diarios a pesar das peaxes abusivas.
Por lo tanto, se a calquer peciño de Galicia lle afecta, imagínense a nós que o que estamos intentando é que esa sea unha alternativa, eliminar a peaxe no tramo Vigo-Porriño para non destrozar o noso municipio. Algúnha persona pode pensar que no século XXI poidan chegar os camións ás Plaza de España, que eso sea operativo para Vigo? Eso non o quere ninguén. Non o quere nin os de Vigo, nin os de Mos, nin os de Tomiño, nin os do Condado Paradanta, nin os do Baixo Miño. Ninguén. Eses 60.000 vehículos que circulan pola A55 por diante do Concello de Mos, a maioría non van á Plaza de España. Van aos polígonos industriais de Vigo, van ao Porto de Vigo, van ao Álvaro Cunqueiro. E, polo tanto, estamos a pensar de destrozar Bembrive, de destrozar Sanguiñeda, Petelos, Tameiga, Pereiras, para qué? Para non dar solución. E todo isto, por que o estamos a falar? Porque o alcalde de Vigo, pois despois de ver o pouco caso que lle fan ou ningún con todo o tema do tren ao Porto, o corredor do Atlántico e demais, pois un día decidiu que esa iba a ser a noticia a que podía agarrarse. Un capricho máis. Pero que algún alcalde dunha gran cidade pode querer que o tráfico chegue á plaza donde está o casco urbano, a Plaza de España. Si hoxe en día todos sabemos como funcionan as cidades españolas e europeas, que é circunvalando. Esta é a solución inmediata. E non vou a profundizar moito máis porque todos saben o que eu opino. Pero o que quero deixar claro é que o alcalde de Vigo, eu xa lle mandei moitas mensaxes e hoxe lle mando unha máis, pois que evidentemente isto non se vai a facer. Isto non se vai a facer, en primeiro lugar, porque en España non hai goberno para nada en este momento porque non hai ni presupostos. E a estabilidade política que hai en España hoxe é ningunha. Pero que ademais é que non hai fondos para isto en este momento. E porque ademais estou segura de que en breve ese señor Sánchez se irá da Moncloa, espero que máis pronto que tarde, e vendrá unha persona que conoce perfectamente o que está pasando en Porriño, en Vigo, en Nigrán, en Gondomar. Pido respeto, esa risa, se está reindo vostede de Mos. Vostede se está reindo de Mos. Vostede se está reindo de Mos. Porque estou falando dun presidente do goberno e dun alcalde que se están reindo dos mosenses. E teñan respeto, socialistas de Mos. Deben pensar que somos tontos, os veciños e as veciñas de Mos. Pero non, e van a levar unha lección moi importante vostedes. Moi importante a van a levar, porque cada 4 anos a xente decide. En España, en Galicia e en Mos. E van a levar unha lección, porque lles van a castigar polo que están a facer en este momento. Entonces, eu escoitei con todo respeto o Partido Socialista e, bueno, pois fixo 4 justificacións do seu voto. Van a votar en contra de Mos. Están en contra de Mos porque o que queren é defender o que dice o alcalde de Vigo. Lles mandan facelo, lles parece que é coherente facelo, póñanse vermellos, que é como teñen que poñerse vermellos. Vermellos, porque isto non hai por onde collelo. Que o partido do BNG e o Partido Popular nos poñamos de acordo, que estamos nas antípodas, o dixen sempre, que nos poñamos de acordo en unha cuestión como esta, e que é unha cuestión de Estado, a nivel local. Nos poñemos de acordo porque o que queremos é que se escoite esta alternativa, que se salve o territorio, que se salve o medio ambiente, que se salve o impacto. Iso é o que queremos. Xustificaron de 4 maneiras o seu voto. Primeiro, dicindo que é normal pensar diferente. Mire, é normal que os partidos pensemos diferente. Por eso estamos en diferentes partidos e por eso uns gobernamos e outros non, porque os veciños pois lle votan a uns e a outros non. Pero estamos obligados, cando xuramos e prometemos aquí o noso cargo, a defender o noso municipio. Estamos obligados a defender a Mos. E vostedes o que están facendo é machacar a Mos. Mire, señor Duto, vostede votou aquí un rato largo justificando o seu voto con unha cantidad de letanía que leo aí que non nos interesa. Manteña silencio, advírtolle a primeira vez. Unha cantidad de letanía que non nos interesa.
non nos interesa a súa letanía. Póñase do lado dos veciños e deixe de defender o indefendible, que é o que ten que facer. Deixe de defender o indefendible. Dice que estiveron meses estudiando, vostedes estiveron meses pensando como salimos de aquí. A ver como vamos. Advírtolle a segunda vez que manteña silencio. A terceira, abandona a sala. Botaron meses estudiando como salir de aquí. E hai que ter, de verdad, cara dura, para vir aquí aínda a señalarnos a nós de que o Concello é responsable porque non contestou. Non contestou a qué? Esa é outra das justificacións. O Concello recibiu unha carta de AIESA e remitiu o consorcio porque preguntaba polas infraestructuras acuáticas e de saneamento que contestou o Consorcio do Louro. Pero como é posible que ainda encima que ir a disparar hacia o goberno local ou hacia o Concello de Mos ou hacia os técnicos de Mos? Lamentable, señor Duto. Pero tamén fixo unha justificación moi triste, que é comparar as carreteiras municipais coa autopista, o sea, coa A55, coa A52 e coa Nacional 550. É lamentable. E vostede fixo unha alusión tamén pois a hemeroteca. E hemeroteca temos todos. Vostedes teñen hemeroteca tamén e eu ya vou a ler aquí. Repito, revise a miña hemeroteca, revise os meus discursos, revise a miña defensa, porque aí está a plataforma que me coñeceron no ano 7 e estamos a piques de chegar ao 27 e o meu discurso sempre foi o mismo. Defender a Mos por riba de todo, pretender que non se faga unha autovía e menos a ceo aberto nas parroquias de Sanguiñeda e Petelos e, por suposto, que se elimine a peaxe de unha vez por todas. O alcalde de Vigo, hai 7 anos, todos miraron ese vídeo, verdad? Cando falaba de retírese a peaxe, pero por que non se retira a peaxe? Agora xa non escoitamos decir eso ao alcalde de Vigo, a incoherencia que vostedes defenden. E tamén decía, esa carretera que é unha carretera desdoblada, claro, es que é normal que hai esos peligros que hai, a carretera que él, xunto co presidente do goberno daquel momento, puxo en marcha. E llevou a seguir falando de hemeroteca. Porque, mires, vostedes saben perfectamente, e yo vou a recordar quen foi o presidente do goberno que fixo a primeira prórroga, que foi Felipe González, no ano 1994, a primeira prórroga da autopista hasta 2023. E Aznar fixo outra prórroga, sí, no ano 2000. A fixo para a prolongación de Ferrol hasta Fene, para o intercambiador do Rebullón en Mos, para o enlace desde Rande, ambos gratuitos. Non foi a cambio de nada. Pero resulta que no ano 11, cando chega un ministro galego ao goberno, fai unha subida do 1% adicional por encima do IPC. Pepiño Blanco. Pero non fixo nada máis que eso. Para aplicar nos siguientes 20 anos. Non se aplicou no ano 11. Saben por qué? Porque chegou Rajoy. Non se aplicou no 11, nin no 12, nin no 13, nin no 14, nin no 15, nin no 16. O que sí se fixo foi ampliar a ponte de Rande. Pero no ano 18 chegou o que está hoxe na cárcel, Ábalos. Moción de censura e con Ábalos, ese ministro encarcelado, efectivamente se puxo en marcha esa subida que aprobou Pepiño Blanco e Rodríguez Zapatero. O resumen é que desde que Sánchez é presidente do goberno, os galegos e as galegas pagamos un 30% máis de autopista. Ese é o resumen. Polo tanto, hemeroteca temos todos. E eu quero decirlle, pois tamén aos señores do BNG, que toda a razón co tema de Puxeiros, pois o mellor habría que incluílo, ese nudo de Puxeiros con tanta peligrosidade. Pero tamén lle quero decir que o transporte metropolitano tan necesario ten un responsable tamén, que é ese señor que, se non eres de Vigo, non coges el Vitrasa ou pagas máis de Vitrasa. E se salimos de Vigo, el Vitrasa non sale. Entón, hai cuestións que vamos a ter que seguir soportándoas mentras ese señor siga sendo alcalde de Vigo e mentras aquí haya un partido socialista servil a Abel Caballero, que o que son vostedes, que teñen, de verdad, que revisar o que están a decir cada vez que se fala de algo así. Mire, Gustavo, vostedes fixeron a Sánchez presidente e eso sei que pesa moito, pero é así. Vostedes fixeron a Sánchez presidente, cos seus votos tamén foi presidente Sánchez, sí. E a coherencia é tamén a que eu lle digo ao Partido Socialista. A nosa coherencia é precisamente que no Parlamento de Galicia hai 2 anos se aprobou unha lei orgánica, unha proposición de lei orgánica para levar ao Congreso
Y todos votamos a favor. Sí, pero que todos votamos a favor. ¿Y estos señores qué dicen ahora? O Parlamento de Galicia aproba BNG, PSOE e PP que a autopista se transfiera mediante unha lei orgánica. 2 anos está isto no Congreso, paralizado, secuestrado polo Partido Socialista. E outro día rascamos un pouquiño e presentamos unha moción no Senado e que vota o Partido Socialista en contra, pedindo que se faga un debate sobre isto. Un debate? Pero se levan 2 anos esperando os veciños de Mos e os galegos porque se aprobe unha transferencia que levan 60 prórrogas, vostedes, os que queren o debate, 60 prórrogas no Congreso dos Deputados. E para ir rematando, coherencia. Efectivamente, eu lle pedín a súa compañeira Carme da Silva que votase a favor dunha proposición de Galicia, que é a transferencia da AP9. E ela, pois con esa coherencia que non ten, primeiro presentou unha emenda de sustitución con unha prórroga, despois cambiou unha por unha emenda de adición porque si foi un error, e o que lle dixen a Carme da Silva do BNG foi: mire, o que lle pido aquí é que se vote a transferencia. E vostede quere falar da prórroga porque o que quere é ter unha parceliña, yo dixen así, a ver como podo de alguna maneira sacar eu aquí un titular e culpar o PP de algo. Non é así. Non é así. Outro día hubo unha transferencia votada a favor polo Partido Socialista, polo Partido Popular e polo BNG, porque lle instamos a que o votaran a favor de algo que votaron en Santiago hai 2 anos. Vostedes, señores do Partido Socialista, teñen unha oportunidade aínda e é de recapacitar. Porque por moito que vostede, señor Duto, veña aquí a leernos o que lle interesa e esa letra miúda intentando justificar que ese túnel que é bo para Mos, ese túnel non o quere ninguén, non o quere Mos, nin o quere Vigo, só o quere o alcalde de Vigo. E vostedes teñen un cometido aquí e é defender o que diga Abel Caballero. Saben perfectamente que van a encontrarse de maneira frontal co resto da corporación, de maneira frontal con todos os veciños, que os veciños non se mobilicen todo o que nos gustaría, non se confundan, non significa que estén de acordo coa súa postura, non se ilusionen con eso. Os veciños o que saben, efectivamente, é que isto de momento pois non se vai nin a falar del, porque non hai goberno de España para aprobar presupostos, nin hai goberno de España para absolutamente nada máis que para falar de escándalos todos os días que nos levantamos cada día con un novo. ¡Bravo! Remato esta intervención reiterando todas as miñas palabras e manifestacións desde que empezou este debate no ano 2007 e son sempre as mismas e lle dou paso a Amalia para que cerre este debate a plataforma Defendemos. Moi brevísimo. Eu non vou a falar de política porque eu teño as miñas ideas. O que si o entendo hasta certo punto. Aquí se dixo que hai que respetar as diferentes ideas, que estamos aquí para defender distintos puntos de vista, que hai que creer no pensamento crítico. Carai, eu teño 62 anos, a min non me coñece ninguén aquí, pero penso que como veciña de Mos me merezco un respeto. Me merezco un respeto porque sei por de onde veño o que é un pensamento crítico, vale? De acordo? E eu represento a unha plataforma de veciños que teñen pensamento crítico e que non somos... E o do pensamento crítico, disculpa, é o que dixo o concejal ese. Vale, entón, eu o que digo é que eu fun a ver ao PSOE cando estivo en Sanguiñeda e a palabra que se me quedou gravada foi a palabra explosivos, vale? Eu non digo que aquí sexamos todos de pensamento único. O único que digo é que, bueno, primeiro pedir, por favor, se podedes pasarme o... e que non me deu tempo a... porque se eu quero informar non me podo fiar porque os puntos eses non os puden coller o que ti decías. Entón, simplemente que as afeccións sexan máis ou menos
O único que pedimos, e penso que eso é algo lóxico e algo normal, é por que non se pode facer a proba de abrir a peaxe? Eu entendo perfectamente o que é un partido político, carai, si o entendo. Pero querer decir que a plataforma é un partido político é unha bajeza, pero impresionante. Os veciños temos ideas distintas. No que coincidimos é que si se pode probar a abrir a peaxe, por que gastar 400 millóns? Por que taladrar o noso territorio? Mos ten estamos unidos a Vigo, non somos enemigos de Vigo, non o somos. Perdón, non o somos. Estou falando no nome da plataforma Defendemos, porque eu son de Lavadores e os meus abuelos eran da calle Real, vale? E agora son de Mos. Pero si cada vez que un veciño fala, é un bufido, eu non o podo entender. Eu vos vou a pedir agora que me deixedes o texto, porque eu non quero tergiversar nada, absolutamente, do que diga o Partido Socialista. Entendes? Porque eu non, aparte que non podería, porque supoño que nós temos socialistas na plataforma, e a min a palabra socialista nunca me deu pois desdoro ou, entendes? Estou intentando ser respetuosa, e xo digo en serio, pero por que non se pode intentar liberar a plataforma, liberar a Jesús, liberar a peaxe e ver como se fai? A mí me podes decir miles de puntos. Eu non son ingeniera, entendes? Eu son filófoga, vale? Pero teño sentido común, e o sentido común me di que se podería facer isto. En canto ao goberno municipal, cada un ten o seu, pero eu pido respeto para os veciños e para a opinión dos veciños, porque non somos todos do Bloque, nin somos todos do PP, nin somos todos do PSOE. E, desde logo, os veciños de Mos teñen pensamento crítico e de civiles defendemos cada unha as nosas ideas, pero cando hai que estar, defendimos as ideas da plataforma Defendemos. Moitas gracias. Gracias, Amalia. Procedemos á votación deste asunto. Votos en contra. Partido Socialista. Abstencións, votos a favor. Partido Popular e BNG. Queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é a aprobación provisionalmente a estrutura de custos do contrato mixto de suministros, servizos sobre o investimento de servizos enerxéticos para infraestructuras municipais de Mos. Foi a comisión informativa. Ditaminada favorablemente na Comisión Informativa de Contratación do pasado mércores. Ten a palabra o concelleiro de Patrimonio, Leo. Bo día a todos. Alcaldesa, compañeras e compañeros de corporación, antes de entrar na parte técnica, que é o que é importante explicar, porque hoxe estamos falando dunha estrutura de custos. O Concello de Mos leva anos asumindo un gasto moi importante en enerxía, mantemento de instalacións e reparacións vinculadas ao alumeado público, aos edificios municipais e a eficiencia enerxética. Estamos falando dun modelo no que pagamos a electricidade, o gas, o gasóleo e múltiples servizos de mantemento de forma separada sen unha planificación integral nin unha renovación global das infraestructuras. Por eso este goberno municipal leva tempo traballando nun modelo de empresa de servicios enerxéticos chamada ESE que permita integrar un único sistema, a xestión de enerxía, o mantemento das instalacións, a garantía total do servicio e os investimentos necesarios para mellorar a eficiencia enerxética do Concello. A idea é clara, un único responsable para todo o paquete de enerxía e eficiencia. O obxectivo é modernizar as infraestructuras municipais, reducir consumos innecesarios e transformar o gasto actual nun modelo máis eficiente e sostible a longo prazo. É precisamente dentro dese proceso onde aparece o documento que hoxe traemos a pleno.
o que hoxe traemos a pleno é a aprobación inicial da proposta de estrutura de custos dun contrato de servicio enerxético para as infraestructuras municipais de Mos e quero empezar polo máis importante. Esta estrutura de custos non é unha decisión política discrecional, senón unha obriga legal derivada do modelo de desindexación da economía española regulado polo Real Decreto 55/2017 e pola Lei de Contratos do Sector Público. Que significa isto? Que a Administración xa non pode revisar prezos nin construir contratos a partir de índices xerais como IPC. Agora é obrigatorio analizar previamente os custos reais do servicio, desagregalos e justificar técnicamente como evolucionan. Que se pode revisar? Pois o precio da enerxía, a man de obra e os materiais de reposición e non se pode revisar nin os gastos xerais, nin o beneficio industrial, nin as amortizacións financeiras, nin os custos financeiros. Ese é exactamente o documento que hoxe presentamos. A estrutura de custos define que partes do servizo teñen custos directos e indispensables, como se distribúen a prestación enerxética de mantemento e garantía total e que fórmulas de revisión se poden aplicar no futuro baseadas en custos reais verificables. Este modelo baséase no principio de referenciación a custos e no principio de eficiencia empresarial, que exixen que só se teñan en conta aqueles custos significativos e alleos ao control do operador económico. E por que é necesario este paso? Porque estamos ante un contrato cun período de recuperación da inversión superior a 5 anos e cun valor estimado superior sempre a 5 millóns. E a normativa obriga a solicitar informe a operadores económicos do sector, elaborar unha proposta de estrutura de custos baseada no mercado, sometela a exposición pública e remitila ao órgano consultivo. Todo este procedimento o que estamos iniciando hoxe, que non é unha valoración ideolóxica nin unha decisión política sobre o modelo final, senón un trámite técnico imprescindible para garantir a seguridade xurídica e a transparencia. Porque o que está en xogo non é como pagamos a enerxía, senón como modernizamos as infraestructuras municipais e aseguramos a súa sustentabilidade técnica e económica. Hoxe damos un paso técnico premio que marca a lei, un paso necesario para poder seguir avanzando nun expediente que debe estar sustentado en datos, en análise económico rigoroso e en criterios obxectivos. E por iso pedimos o apoio inicial desta estrutura de costes. Moitas grazas. Gracias, Leo. Ten a palabra o Partido Socialista. Ben, o IDAE, o Instituto para la Diversificación e Ahorro de la Energía, leva anos promovendo a contratación de empresas de servizos enerxéticos, SS. Estas S son unha ferramenta útil para que os concellos melloren a eficiencia enerxética sen asumir grandes investimentos iniciais. A súa posición non é ideolóxica, senón técnica. Considera este modelo válido e recomendable se se deseña e controla correctamente. Contratar unha S permite financiar melloras en investimento inicial, pagando co aforro xerado. Xa sabemos que este Concello, con este goberno, para investir ou recibe financiación de outras administracións ou pide créditos para facer o saneamento. O risco é da empresa. Se non hai aforro, a empresa debería asumilo por contrato. Garante aforro e eficiencia e moderniza os servizos municipais, sobre todo en iluminación pública. No caso de Mos, aproximadamente 4.500 puntos de luz hai que cambiar 4.100. Para que sala ben e para evitar problemas, hai que definir ben o contrato. Neste aspecto, en comisións recalcóusenos que isto falarase na seguinte etapa coa definición do pliego de condicións. Debe haber reparto transparente dos aforros, debe haber control público e seguimento, un bo procedimento de contratación con criterios obxectivos e transparencia. Un dos puntos negativos que llevemos é a duración do contrato. 25 anos é unha boa hipoteca. Co cambiante que está o mundo, xeopolíticamente falando, é difícil saber que pasará nestes próximos 25 anos. Outro punto que non atopei e que me corrixa o concelleiro se pode é o prezo medio do kilovatio hora utilizado para os cálculos de aforro. Cal utilizaron e a canto estamos pagando actualmente? Esperando a resposta a estas preguntas, remato dicindo que estamos a favor desta iniciativa de contratación, pero con dúbidas sobre a duración e sobre certos cálculos, polo que nos abstemos á espera da redacción dos pregos de condicións ou da resposta do concelleiro. Gracias. Gracias, Bénega. Ben, pois nós estamos totalmente en contra de como se vai levar isto a cabo. Primeiro, cando se trae un asunto ao pleno, estaría ben que se explicara
máis polo miúdo, máis polo avagar, explicar ben os puntos centrais do proxecto. O portavoz do Partido Popular dixo que, bueno, que se vai cumplir a lei. Non era boa. E que era que faltara que presentaran un proxecto sin cumplir a lei. Están seguindo os plazos e os procesos que exixe a lei. E, bueno, igual había que explicar que pretenden facer un contrato a 25 anos, que son máis de 40 millóns de euros, que se vai pagar 1,5 millón de euros a esta empresa ao ano. Creo que son as partes máis importantes do proxecto. Despois hai que valorar se efectivamente é necesario ou non, ou por que se realmente trae aquí. Vostedes dicen que levan 20 anos traballando nisto. En 20 anos que fixeron? En 20 anos, en 18 anos que levan gobernando, que fixeron? Cantos cambios de luminarias, cantos proxectos levaron a cabo? Ningún. Levan 18 anos sin facer nada. E agora pretenden facer un contrato, porque isto, ainda que sea unha proposta, unha estrutura de custes, é a base para facer un novo contrato, unha licitación pública. Pretenden facer un contrato de 25 anos pagando 1,5 millón de euros a unha empresa privada que efectivamente vai a querer facer o seu negocio e ter o seu lucro por algo que vostedes non fixeron en 18 anos, que é non cambiar ni unha luminaria neste concello, non facer un plan de aforro. Non hai un edificio público, salvo a piscina municipal e un campo de fútbol, que teña paneles solares. No ano 2026, ni un. Nin a biblioteca, nin o concello, nin o urbanismo, nin a policía local, nin o CDL. E agora pretenden externalizar, mellor dito, privatizar a enerxía, a xestión da enerxía do noso concello. Dende logo, iso non ten sentido. E voulle poñer un exemplo moi claro. Como é posible que un concello con 6.500 habitantes e cun orzamento de 6,5 millóns, como é o do Rosal, poida conseguir da Unión Europea unha subvención de 1.200.000 euros para o cambio de luminarias? É un concello como o de Mos, de 15.000 habitantes, 15 millóns de orzamento, non consiga ni un euro. Vou explicar, é moi sinxelo, porque non fan absolutamente nada. É a deixación de funcións máis absoluta. Máis absoluta. E, dende logo, non vamos a validar isto como ustedes. Pero, bueno, temos aquí unha persoa, evidentemente, algúns concelleiros dirán, eu levo 3 anos aquí, a mí non me botes a culpa do que pasou hai 18 anos. Efectivamente, temos aquí unha alcaldesa que leva 18 anos gobernando, pero que está máis preocupada de ir a Madrid e da súa carreira política do que pasa no concello. Entón, que facemos? Privatizamos todo. Privaticemos todo. Que é o próximo? Privatizar cultura? Que o leve unha empresa xestora e que faga todo o tema de cultura? Cal é o próximo? Contratar unha empresa de construcións para que nos leve vías e obras? Externalicemos todo. Externalicemos todo. Desde logo, non estamos de acordo con ese modelo. Ese é o modelo do Partido Popular. Nós con ese modelo non estamos de acordo. Este é o exemplo máis claro. A mí nunha parte dame pena porque o concelleiro de Luces vai quedar sin traballo. Porque xa non tería nada que facer. Entón, Evaristo, eu non quero que quede sin traballo, quero que sigas traballando duramente. Entón, nós estamos en contra disto, polo que dicen, porque é un modelo privatizador, é un modelo que pon as claras que non fixeron ben o seu traballo durante estes anos e non o imos apoiar. Gracias, Gustavo. Leo. Grazas. Vou empezar contestando o Partido Socialista. O que se fixo, bueno, foi ao precio do kilovatio os últimos 5 anos. Foi un pouco que explicaba Isidro na reunión que tivemos, fixeron unha media, pois dixeron que hai un pico moi alto, pero cando foi na pandemia, pero que realmente ahora está nun momento máis baixo. Fixeron os últimos 5 anos. A cifra podo ya facilitar, non a teño aquí. E despois, si unha corrección, falaban de 4.000 puntos de luz, son 7.019, entendo que foi unha errata. Pero yo facilitaremos. Xa sabedes que incluso vamos a quedar antes da exposición dos pregos, 15 días antes, vamos a facilitarlos para que os estudiades, e aí sí que falaremos polo miúdo un pouco do que dice o bloque, porque centrándome xa niso, é que aquí traemos a estrutura de custes, non traemos os pregos. Cando traigamos os pregos, que iso vos dará, non se basa nisto. Isto é a estrutura de custes de como se revisa. Perdona un momento. Pídolle aos concelleiros da oposición que manteñan silencio cando está intervindo o goberno, como facemos nós cando interveñen vostedes. O que decía,
ao final, isto é unha estrutura de custos con unha cantidad aproximada, pero que non está nos pregos. Cando veñamos os pregos, podremos debatir e podrán votarlos en contra se queren. Este simplemente é como vamos a valorar esa subida de custos neses 25 anos. Tanto para vostedes como o Partido Socialista falaban de 25 anos e que 25 anos non o decidimos nós, é que o prazo que nos obligan para o retorno das inversións. Se facemos sí e así, é o retorno das inversións, entonces temos a máis inversión, máis prazo de retorno, pero que non decidimos nós, é que iso ten que ser así, senón é imposible de recuperar. Despois fala de privatizar, non sei, pero Naturgy, Cepsa, Vitogás, Eza Condado non son públicas, e xa estamos pagando. O único que vai ser unha única empresa que xestione todos os servizos. Non serán con personal municipal, e que non sei por que dicen eso. Pero o máis curioso é que teño aquí a estrutura de costos que fixemos o 17 de xaneiro de 2024. Nós non seguimos adiante porque quisimos meter os edificios municipais. Sorprendentemente, cos votos a favor do BNG. Mais de 20 millóns, 15 anos... Ali non se privatizaba, non estaban facendo unha locura. Que cambiou? Non cambiou o modelo, cambiou o calendario electoral, que ali hicimos dentro dun ano. Entonces me parece unha vergoña que aquilo si valía e isto non vale. Cando nós estamos explicando, e isto polo medio deste último detalle, entonces me fastidia que un tema que é tan importante para nós e que non somos capaces de ningún método de facer unha inversión de máis de 2 millóns de euros co orzamento municipal. E vostede me fala do Rosal, dos fondos de IDAE. Sabe por que lle deron o Rosal os fondos de IDAE? Porque ten menos de 15.000 habitantes. E mos non eran co fondo perdido, eran con intereses. Entón, non sei por que se ríe, porque trae cousas aquí que despois, ser ou non polo non, que xa sabemos que van a estar nese plan o que queda de legislatura, pois digan que non pasa nada, sacarémolo, temos maioría, creo que o modelo que queremos levar a cabo, pero estamos intentando explicarlo, como non explicamos ninguna cousa de momento, e vamos a facelo igual que os pregos, porque creemos que o único viable para este Concello é a mellor solución, e non temos outra. Moitísimas gracias. Gracias, Partido Socialista. Grazas, Leo, pola resposta. Bueno, e xa mo pasarás os datos concretos. Eu non fun quen. Grazas pola corrección, perdona. Hai máis puntos de luz. A intención era dar a imaxen de cantas se cambiaron e cantas hai. E se cambiaron moi poucas en todos estes anos. E, bueno, a pesar de estar a favor da contratación da ESE, a media en España non supera os 12 anos neste tipo de contratos. Eso é o que nos bota un poquinho para atrás. É certo que o que dixo o compañeiro do BNG tamén, que sexa tan longo e tan caro, significa que non se fixo nada nestes últimos anos, e iso hai que aceptalo. Pero non podemos quedarnos quietos tampouco, e non facer nada. É necesario entrar no século XXI, enerxética e tecnolóxicamente falando. E o Concello non pode deixar escapar este tipo de iniciativas. Entón, bueno, nós ímonos a abster, non imos a evitar que se faja, pero sí que notamos algunhas eivas no contrato. Grazas. Gracias, Venega. Ben, vostede dice que a estrutura de costes non é o prego, xa o expliquei. Pero como dixeron os técnicos na reunión, que tamén vostede estaba, o contrato faise en base ao estudio de custes, senón aquí non se poría nin o precio, nin os anos. O sea, o contrato vai se licitar en base ao estudio da proposta de estrutura de costes. Entón, nós o que estamos criticando era a estrutura de costes, que é un modelo do que queren aplicar. Vostede di que non temos coherencia porque na anterior estrutura de costes votamos a favor. Pero como vostede ben dixo, xa era 10 anos menos e a cuantía era bastante menor. Bastante menor. De todas formas, vostedes mesmos a retiraron. Despois di que, bueno, porque non llevamos a pagar. Vai hacer tempo, que non estamos contando. Pero Carlos eficazmente controla o tempo co móvil. Tamén porque te equivoques un día non pasa nada, Carlos? Ben, falaba de 23 horas. Bueno, creo que non falo tanto. Podría falar como Fidel Castro 23 horas, pero non creo que chegue. Vostede fala de que, bueno, porque cal é o problema de privatizar? Si Naturgy, Cepsa, Camsa, Endesa, tamén son empresas privadas. Vostede acaba de dar na clave. O seu modelo é a privatización. Porque Endesa, por exemplo, era pública. Repsol, Cepsa e todas estas empresas antes eran públicas. Te pregunto yo, vostede fala de que se crea unha empresa de xestión de enerxía. É porque non se fai unha empresa pública? Cal é o problema? O Concello pode facer unha empresa pública. Bueno, o que pasa é que habría que traballar e iso non gusta.
Habría que facer moito traballo. Entón, prefiren privatizalo. Supoño que para que alguén gane máis cartos. Despois fala de que, bueno, que o Concello do Rosal optou a unha subvención de concellos de menos de 10.000 habitantes. Porque ten menos de 10.000 habitantes. Que quere? Que opte a subvención de 1 millón de habitantes? Que pasa? O Concello de Mos non pode optar a esas subvencións? Que é mellor pagarlle a unha empresa? É mellor pagarlle a unha empresa? A concelleira Feli me dice que os concellos de máis de 15.000 habitantes non optan a subvencións. Optan a outro tipo de subvencións. O que hai é que molestarse e traballar. Que vostedes non o fan. Van ao sinxelo, que neste caso é privatizar. E desde logo ese non é o noso modelo. Entón, póñanse as pilas porque hai moitas subvencións da Unión Europea. Hai algunhas que a maioría delas son do 80%. Tamén do Goberno Central para concellos de máis de 10.000 habitantes. Para concellos de máis de 1.000 habitantes. Do Ministerio de Transición Ecolóxica. E só ten que coller a hemeroteca ou o boletín oficial do Estado para ver que todos os días hai propostas de subvencións para a eficiencia enerxética. Entón non diga que como que o Concello de Rosal sí, porque son moi pequeniños e nós, como somos moi grandes, non podemos optar a ese tipo de subvencións, porque non é certo. O que hai que ter é un proxecto e ter unha claridade de ideas de como queren xestionar este Concello. E dixenllo antes, que van a privatizar absolutamente todo. A externalizar todo o que se fai neste Concello. Pechemos a porta, vámonos os 17 concelleiros que vámonos para casa e poñemos a unha empresa privada a xestionar. Desde logo, ese non é o noso modelo. E nós creemos que hai solucións e outro tipo de cuestións. Se vostedes plantexaran o debate de outra maneira, que, por iso, e dixémolo na comisión, vostede dice que ten que ser a 25 anos, porque a inversión é moi alta. Bueno, pois que sea unha inversión menor. Que sea unha inversión menor por parte da empresa concesionaria se que se chega a facer. E despois o Concello, a través de subvencións e liñas de crédito e de traballo, que faga a súa parte correspondente para chegar a un modelo eficaz xestionado 100% públicamente. Mateo o seu tempo. Teño tres... Bueno, vale, No, sí que me pasei. está aquí o secretario apuntándome. Ten a palabra, Leo. Vale, a ver, por partes. Cando falaban, volvo a decir o mismo, os prazos non decide a política, o decide o período de recuperación de inversión e que existe a normativa estatal. Se son esa cantidade, teñen uns anos para o retorno. Mira, non baixamos a cantidade porque incluímos todos os edificios municipais e unha obra de eficiencia enerxética no Escarpereiro e non vamos a renunciar a iso. A que non só tocar as luminarias. Se decidiu, se valorou cando se fixo a primeira estrutura de custos, o primeiro análise que fixemos e queríamos incluir os edificios porque tamén era necesario. Por eso vamos a esa cantidade, a esa inversión. Me encanta cando se sale do debate, porque xa non sabe como defender o indefendible, nos fala de privatizar e demais, cando é a realidade, non estamos pagando un servicio a diferentes empresas externas, non se fai con personal municipal e simplemente vamos a integrarlo con unha, donde o mismo gasto que temos de hoxe, co aforro vamos a facer a revisión. E logo me fala das subvenciones do IDAE e do Rosal, que non ten ni idea, volve ao mismo, as subvencións a fondo perdido son de menos de 10.000 habitantes, non había subvencións a fondo perdido desde o ano 17 a concellos de máis de 15.000, é mentira, é mentira. É mentira. Eu digo eu que levo buceando neste tema xa con o concelleiro Gonzalo, con este concelleiro, con Evaristo, é mentira. E nós tuvemos unha planificación, tiñamos case a punto para pedir unha subvención no ano 24 o IDAE para facer isto, cando aparecemos a primeira, e xa nos dixeron que primeiro o tipo de iluminación que nos exixía non era válida para nós. E aparte non era fondo perdido, era un préstamo. Entonces, non me fale dos subvencións de IDAE que salen moitas cousas cando non sabe o que levamos traballando. Levamos 2 anos desde que trouxemos a primeira estrutura de costes en buscar unha fórmula donde usando os fondos propios poderamos facer esa renovación. E despois de miralo ao miúdo, e digo que levo moitísimo tempo traballando nisto, tanto que a anterior empresa como con esta, é a única solución. E os mismos cartos que temos agora, co aforro, poder transformarlo en inversión. É máis, ten a obligación de, cando salen estas axudas do IDAE, pedilas e o aforro descontalo do contrato, baixando anos o importe, que é o que vostede acaba de decir. Sin máis, pido o voto a favor, porque é super necesario facer esta renovación de luminarias e de eficiencia enerxética no Concello, e creo que é unha cousa de todos, un contrato a 25 anos, que temos que estar todos de acordo. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Non voulle contestar o que me dixo. Eu sei que non lle gusta nada. No.
Non lle gusta nada. Mire, vostede dixo aquí unha cuestión que dice, bueno, vámonos os 17 para casa e se privatiza todo. Hombre, desde logo que se vostedes marcharan para casa todo seguiría igual, porque non participan en nada máis que en buscar problemas, en como facer para encontrar problemas. En eso sí que se implican a fondo, non participan en nada. Mire, me poñía a pensar eu agora este fin de semana, non? E digo, un señor que ten as narices de vir aquí a decirme que estou preocupada pola política nacional. Mire, este fin de semana estuve nunha concentración contra os peaxes donde vostede non estaba. Donde estaban compañeiros seus, pero vostede non estaba. Estiven na carreira, na andaina, coa Asociación Española contra o Cancro, aquí todo domingo, non estaba. No entroido de Mos, onde participaron milleiros de veciños, non estaba. E ven aquí a decirme a min que estou preocupada por Madrid. Mire, vostede está preocupado, efectivamente non o seu partido, e o Partido Socialista do azote que son para Carme da Silva e para Carmela Silva, porque estou ali todos os días defendendo Mos, efectivamente. Eso é o que lle preocupa. Estou orgullosa de que Mos teña voz no Senado. Estou orgullosa e está todo o mundo orgulloso menos vostede. A xente de Mos está moi orgullosa de que a súa alcaldesa leve a voz de Mos ao Senado, de que a concelleira de Tameiga leve a voz ao Parlamento, que vostede, efectivamente, bueno, pois ten unha carreira que quere dar feito, pero non dá feito nada, porque alcalde non vai a ser. E entón intentou botarlle un pulso a Ana Pontón a ver se lle fan un oquiño no Parlamento de Galicia. Isto é falarlle moi claro. Sabe unha cousa? Mire, eu todos os días traballo para intentar que este concello siga transformándose e iso é a miña preocupación. E efectivamente que teña a posibilidade de defender a Mos nas Cortes tamén me parece importante. Pero a miña preocupación pois é efectivamente aprobar cada ano un orzamento. Vostedes gobernaron en Mos e non foron capaces de aprobar ningún orzamento, por eso a xente os mandou para casa. Vostedes o único que fixeron foi deixar facturas sin pagar e pedir un préstamo. E aquí está falando unha alcaldesa que xunto con todos os concelleiros que me acompañaron en este camiño aprobei 18 orzamentos. Hoxe aprobamos o orzamento hai uns meses, vamos. Hoxe ten Mos o orzamento máis alto da historia, 16 millóns de euros. Hoxe temos a piques de abrir a cuarta escola infantil do Rebullón. Estamos a piques de empezar as obras do Centro de Cuidados Intermedios no Rebullón. Estamos casi no 100% do saneamento das vivendas de Mos. Estamos humanizando Mos por todas as parroquias, coa súa recrimenda do PSOE e do BNG no Parlamento, que lle recordan a rueda, que pasa con Mos, que pasa con Mos, que todo é pa Mos, que todo é pa Mos. Sí, pois todo o que podo é para Mos. Mire, dentro dun momentiño me vou para Santiago. Ás 12:30 me vou para Santiago a buscar fondos para Mos. E esta semana, ademais, vai a vir a conselleira de Medio Ambiente o jueves a traer fondos para Mos e tamén vou estar o miércoles coa de Medio Rural para máis fondos para Mos. E mire, tamén lle quero falar que estamos coa vivenda pública, que igual non se acorda, pero fomos dos primeiros concellos, o primeiro de Galicia, que non somos unha cidade, agora se suma Bayona, Porriño, os primeiros. Aí están as primeiras e agora veñen as segundas. E a cidade deportiva tampouco lle gusta que falemos dela, pero é un orgullo para todos nós. Mire, por facer así un resumen, en este ano 26, a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia van a investir 17 millóns de euros en Mos, sumados os nosos 16. Temos unha RPT aprobada, efectivamente, pois que os problemas que hai en calquera casa, pois que se un se colle unha baixa, que se un se jubila, pero a xestión que estamos a facer é magnífica, sempre mellorable. A mí non me chega. Eu vou ás parroquias, me reunín cos veciños en todas as parroquias de Mos, que lles convidei a unha xuntanza que foi estupendo, escoitar todas as suxerencias, as queixas. Iso é o que hai que facer, ir ás parroquias, estar coa xente e efectivamente sempre lles digo que todo é pouco. Esa é a miña preocupación, que todo é pouco, pero Mos se leva transformado nos últimos anos e iso é unha realidade que todo o mundo recoñece, menos vostedes. Pero non espero outra cousa de vostedes, porque se vostedes chegan a aplaudir a miña xestión, entón sí que me tiña que preocupar. Mais nada. Procedemos á votación. Votos en contra, BNG, abstencións, Partido Socialista, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 4857 do ano 25, que é a aprobación definitiva
do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para o equipamento sociosanitario de Tameiga Doral Residencias. Ten a palabra o secretario, foi a comisión. Ditamida favorablemente na Comisión Informativa de Urbanismo do pasado mércoles. Pois agora corresponde a Pepe a súa exposición. Moitas gracias, alcaldesa. Señoras e señores concelleiros, comparezo ante este pleno para propoñer a aprobación definitiva dun plan especial de infraestructuras e dotacións na parroquia de Tameiga, en concreto da parcela que ocupa neste momento Doral Residencias. Este documento é a resposta técnica e xurídica necesaria para dar cumprimento á legalidade vixente e, concretamente, para subsanar a situación derivada da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia do ano 2010. Este expediente nace no Concello co obxectivo de dotar o ámbito dunha ordenación que ampare un equipamento sociosanitario, en concreto unha residencia de maiores, e garanta as súas infraestructuras básicas de servizo de forma sostible. Estamos ante un expediente que superou o proceso de fiscalización exhaustivo durante máis dunha década. Contamos, ademais, co voto favorable de todos os organismos sectoriais preceptivos. Quero destacar a conformidade da Confederación Hidrográfica Miñosil con informes favorables reiterados, o último de decembro do ano 24. Augas de Galicia, que ratificou a súa postura favorable en xaneiro do 25. Ou a Dirección Xeral de Urbanismo, que emitiu o seu informe previo favorable o 11 de febreiro deste ano, validando a integración deste plan especial co pexón vixente e co proxecto de interese autonómico Galicia Export 360, agora Celta 360. Técnicamente, o plan define con precisión a superficie de 10.982 metros cuadrados, respectando os límites de ocupación e os recuados exixidos pola Lei do Solo de Galicia. Para a tranquilidade deste pleno e dos veciños, o plan resolve con solvencia dous piares fundamentais: o abastecemento de auga ou o saneamento. Para resolver o abastecemento, optouse por un sistema autónomo mediante 3 pozos de barrena e permitiu axustar a capacidade da instalación a 220 prazas, garantindo a suficiencia dos recursos sen afectar a rede municipal ou veciñal. Respecto ao saneamento, existe un informe técnico municipal que garante que as instalacións actuais de saneamento admiten con plenas garantías as aguas residuais domésticas do desenvolvemento proposto. Como ben saben, houbo alegacións presentadas por a comunidade de Montes de Tameiga e respecto a elas, os informes técnicos e xurídicos propoñen a súa desestimación ou quedar acreditada a contabilidade urbanística e a suficiencia das infraestructuras proxectadas. Como a conclusión, quixera dicir que aprobar este plan especial é un exercicio de responsabilidade, como noutros temas tamén teño dito. Non só pechamos un proceso administrativo complexo que dota de seguridade xurídica a unha inversión sociosanitaria necesaria no noso concello, senón que garantimos que calquera actividade na zona se realice baixo un estricto control técnico e ambiental. Por iso, e contando cos informes favorables da Secretaría e da Oficina Técnica de Urbanismo, solicito o voto favorable para esta aprobación definitiva. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Ten a palabra o Partido Socialista. Con este expediente preténdese legalizar as instalacións de Doral Residencias, construídas de maneira por miswebista, e o explico. Para empezar, construíuse alá arriba no monte, a illada de servizos, a gas carretera, ao lado do Adoa, sen abastecemento de auga nin saneamento. Ademais, fíxose en terreo veciñal e, aínda que gañaron a sentenza fronte á Comunidade de Montes de Tameiga, é un caso similar ao parking do Colexio Lar, onde por medio de contactos rouban terreos de todos os veciños e veciñas. Tempo despois da construcción deste edificio, comezan as obras de ampliación, volvendo a saltarse as normas, esta vez urbanísticas. A ampliación superaba os metros cuadrados que lle correspondían segundo a extensión dos seus terreos.
Isto foi denunciado á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, coñecido como APLU, xestionada pola Xunta. A obra foi declarada ilegal na sentenza 321 do 2010, de 26 de outubro, obrigando ao derribo da parte nova. Ao ano seguinte, no 2011, o Concello de Mos comeza o expediente inicial dun Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para legalizalo todo. O expediente acaba derivando á Xunta, que continúa o tema. Mentres, por un lado, a Xunta tiña que executar o derribo, polo outro lado, iban avanzando co Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións. Foron varias as veces que se exixiu a execución da sentenza, pero sempre que Doral Residencias dicía que atopaba unha empresa para o derrube, casualmente, dita empresa quebraba e tiñan que buscar outra. Así, dende 2010 ata este ano, 16 anos de regates a sentenza. E hoxe, por fin, con todos os informes correctos, comeza a legalización das instalacións. Pregúntolle a xente que nos estea escoitando. Non lles soa? Esta maneira de traballar non lles lembra algo? Es iso de ti vai facendo que xa o legalizaremos? Pois sí, así empezou a cidade deportiva da Fouteza e o Celta, cunhas instalacións ilegais, sen licenza, que se acabaron legalizando. Con a axuda da Xunta, claro, o Concello de Mos non foi capaz de facer ben as cousas e lle pediu axuda a mamá Xunta. Esta é a forma de traballar do Partido Popular. Ti vai facendo que xa cho legalizo eu. Non estamos para nada de acordo con este xeito de proceder. Non é serio. Pero sendo menos viscerais e facendo un análise completo de todo, ese centro acolle a moitas persoas, non son maiores, tamén persoas novas con trastornos psiquiátricos, e a moitos traballadores e traballadoras, e inclúe prazas públicas. Polo que, a pesares de facelo mal dende un principio, agora cumple unha función que se eliminamos causaríalle unha gran molestia ás familias usuarias, que son as que nos importan, ademais dos e das traballadoras. Polo tanto, o Partido Socialista de Mos vai se abster, pero vai exixir que non se volva a repetir esta maneira de facer. As normas están para cumplilas, aínda que non lles guste. Que se acabe o ti vai facendo. Grazas. Gracias. Vénega. Este é outro exemplo, esas son centos de exemplos de como non se debe de xestionar nin o territorio, nin as infraestructuras e moito menos o urbanismo. Xa se fixo aquí un pequeno resumo da historia, basicamente construíuse de maneira irregular nun sitio que non era o adecuado, fixeronse unhas ampliacións tamén ilegais xa declaradas por unha sentenza e agora pretendemos legalizar todo o que se fixo mal desde o principio. Iso non é unha forma coherente, ni moito menos lóxica de gobernar. Iso é o caciquismo de toda a vida. E aquí se pretende legalizar como se non pasara nada. Pois sí pasou, e hai que poñelo encima da mesa. E ao mellor haberá que buscar responsables. Porque non é de recibo que se tarde 15 anos en resolver unha situación. Iso para empezar. Non é de recibo. Non sei, aquí, ao mellor algunha crítica non ao Concello. A Xunta igual lle podía desfacer de como xestiona o urbanismo, como pode tardar 15 anos en resolver unha situación. Sexa ben para facer o derrubo parcial ou sexa ben para aprobar o plan especial e legalizar unha situación. 15 anos non é ni medio razoable. E aquí o que se dilatou o proceso precisamente para esperar os informes favorables. E, dende logo, non é unha forma de xestionar nin de gobernar. E algunha autocrítica terá que facerse. Ao mellor, neste caso, o goberno podría ter a crítica ao inicio de todo, cando se permitiu construir donde non se debía de construir. Despois hai todo un proceso que a Xunta mirou para outro lado e fai unha deixación de funcións. Xa se sinalou. É como do Celta. O Concello entrega unhas licencias, bueno, os técnicos dicen que son legais, un tribunal dice que son ilegais. Pero xa ven a Xunta, non pasa nada. Aínda que sea ilegal, legalizamos xa nós. O sea, parece un mal anuncio dun vendedor barato. Así non se xestiona. E se vamos xuntando todas as cousas, a deixación de funcións en patrimonio, etc., vemos un modo superandi da Xunta en urbanismo, leis medioambientais, etc., que é neglixente, por non decir corrupta. Entón, dende logo, así non se deben de facer as cousas. Agora ben,
É certo que é un edificio, non é como Galicia Sport 360, que é un edificio privado para que millonarios xoguen. Estamos falando dunha residencia de terceira idade. Evidentemente, hai que ter a mesura de que está prestando un servicio necesario, máis necesario que nunca, e que hai que telo en consideración. E témolo en consideración. Agora ben. Iso tamén indica a necesidade que hai de que haxa centros públicos de terceira idade, onde a xente maior e xente con necesidades especiais teñan onde ir, e non depender de centros privados construídos ilegalmente. Iso tamén hai que telo en conta. Dito isto, evidentemente non vamos a votar en contra, pero o noso voto non vai ser favorable porque tampouco llevamos a dar visos de que se fixeron ben as cousas tanto a Xunta como o Goberno Municipal. Nada máis. Gracias. Ten a palabra Pepe. Miren, señoras e señores concelleiros, gustaríame que baixáramos este debate ao terreo da realidade, porque fora de aquí a xente quere solucións e non quere continuar con máis burocracia. Vostedes falan de que hai unha orde de derrubo e preguntan como podemos estar hoxe legalizando estas infraestructuras. Pero a explicación é máis sinxela do que parece. A sentenza do Tribunal Superior do ano 2010 non di que a actividade sexa mala ou ilegal por si mesma. O que dixo o xuiz foi que faltaba un plan especial previo que lle dera cobertura. Precisamente, o que estamos facendo hoxe é cumprir co que nos pediu a Xusticia hai 15 anos. Poñer as normas para que todo isto estea en regra. Sobre o tema dos verquidos, si é que se falou tamén en comisións que preocupa, e con razón preocupa, imos tamén ser claros, o expediente non deixa lugar a dúbidas. Temos un informe técnico que garante que o saneamento municipal pode absorber perfectamente as augas residuais desta residencia. E non o dicimos nós, senón que o di tamén a Confederación Hidrográfica e Augas de Galicia, que levan anos supervisando isto. O seu último veredicto hai apenas uns meses é favorable. Comentan dende o PSOE que agora sí que se cumple que a función, unha función social esta residencia. Cando se construíu tamén cumplía con esa función social. Agora o que tratamos é de arranxar este plan especial, con este plan especial e darlle cobertura para que se poida garantir tanto o abastecemento como o saneamento. Nada máis. Gracias, Pepe. Bruno? O mellor non me expresei ben, pero non dixen que ao principio fixeran outra actividade. Non entendín esa... Como non sabía o mellor por onde darme, pois tirou esa que estaba preparada. Non, cumpliu a súa función durante toda a súa vida útil. E hoxe en día que temos que decidir sobre este expediente, pois eu digo que actualmente, hoxe en día, pois está cumplindo coa función. E anteriormente pode que tamén, e por suposto que tamén, para iso se fixo. Pero non dixen nada, non dixen iso que te dixestes. Bueno, pouco máis, repetir que non é a forma de facer, hai que cumplir coa legalidade. As administracións teñen que axudar e vixiar que se cumpla a legalidade urbanística e todas as normativas que hai. Aquí non se fixeron ben as cousas, hai máis exemplos de iso, e pedimos, por favor, que non se siga facendo este tipo de ti vai facendo que xa te legalizarei. Nada máis, nos pola nosa parte ímonos a abster. Gracias, Venega. A ver, vostede fala de que hai que baixar debate ao público. Eu tamén o que vou a pedir é elevar un pouco o debate. Decir que a sentencia do Tribunal Superior de Galicia non fala de que a actividade sexa ilegal, home, non é un narcopiso que están montando. É unha residencia que en calquer sitio onde se poida establecer é legal. O que está dicindo é que está ilegalmente establecida nese sitio. Por iso pide o derrubo parcial da ampliación que se fixo. A ver, vostede dice, bueno, que pide que se faga un plan especial. Non, que pide que tiña que haber un plan especial antes.
Senón non poría unha orde de derribo, que non se executou. É moi sinxelo, porque ten que haber un plan especial antes? Porque a mellor o plan especial onde se quere facer, a Xunta ou os organismos que se lle consulten dicen que non se pode facer. O sea, é que por iso se fai antes o plan especial. Home, é que vostede diga, non se faga ningunha autocrítica, xa non digo a vostede que vostede non ten responsabilidade ninguna, porque chegou hai 3 anos. Pero alguén fixo mal as cousas, e haberá que decilo, tanto por parte do goberno no seu momento, como ahora da Xunta. É claro que hai que baixar ao público. Que mensaxe lle estamos dando á veciñanza? Porque aquí, calquera que construa un muro de forma irregular, unha casa de forma irregular, con lógica, o Concello paraliza a obra e sanciona, no caso de casa sancionar. E se sigue construindo, pois hai ordes de derribo. Que pasa? Que como hai unha empresa que ten diñeiro e ten os contactos, miramos para outro lado sempre. Esa mensaxe, dende logo, desde este pleno municipal, non debe de sair. E, evidentemente, hai unha actividade que é importante e que, por iso decimos que este tema hai que tratalo ca delicadeza suficiente, pero que non se pode desviar tamén o tema de fondo. Unha, que se fixo unhas ilegalidades urbanísticas e medioambientais que polo menos algunha autocrítica hai que facer, que agora esperemos que se resolvan, e despois é unha residencia de terceira idade privada. Tamén está o debate de fondo de que non hai suficientes plazas na pública e tamén habría que darlle un tirón de orellas á Xunta. E iso é o que estamos reclamando neste pleno, que se tome coa seriedade suficiente e que non se repita esta forma de actuar. Gracias. Pepe. Ben, para rematar, gustaríame que fósemos conscientes de onde estamos. Este expediente leva 15 anos dando voltas na Xunta, no Estado, pasou todos os filtros imaginables, patrimonio, aviación civil, telecomunicacións, e todos deron o seu visto bo. 11 de febreiro, a Dirección Xeral de Urbanismo mandounos o informe dicindo que todo está correcto, que procedamos a aprobación definitiva. Se os expertos din que o plan cumple coa lei e que as infraestructuras son suficientes, que nos queda máis por discutir aquí? Hoxe temos oportunidade de pechar un conflicto que dura década e media. O aprobar este plan, o que facemos é obrigar o promotor a cumplir coas medidas de control, de urbanización e da integración que marca a lei. Sen este plan non hai control posible. Con este plan hai unha folla de ruta clara que o Concello vai a vixiar. Polo tanto, pídolles que deixen de lado as cores políticas por un momento, sexamos responsables cos veciños de Tameiga e, por extensión, os deste Concello e coas familias que necesitan este servicio sociosanitario. Os informes da Secretaría e da Oficina Técnica de Urbanismo son claros. É o momento de dar luz verde e facer as cousas ben dunha vez por todas. Por todo o exposto, volto a pedir o voto favorable a esta aprobación definitiva do plan especial. Moitas gracias. Moitas gracias. Voulle dar a palabra ao xurídico de urbanismo. Aclaro la parte ámbito municipal. El ámbito municipal, el Concello otorgó 2 licencias, una en el 2004 y otra en el 2009, pero bueno, se otorgaron previa autorización autonómica. Hay una autorización autonómica del 2003 y la ampliación se autorizó por parte de la Xunta en el 2007. Esas autorizaciones autonómicas se dieron con respecto a la normativa vigente que había en esa época, es la Ley 9/2002. Sin esas autorizaciones autonómicas, la licencia municipal no se podría haber otorgado. La que se recurre al contencioso es la ampliación, que es la autorización autonómica del 2007. El recurso contencioso, el objeto del contencioso es esa autorización autonómica, con sentencia el 25 de marzo del 2010. Moi ben, pois gracias por as aclaracións, Víctor. Engancho no que acaba de explicar o xurídico, que acaba de explicar, efectivamente, unha licencia ben concedida por parte do Concello de Mos no ano 2002, suxeita a autorización autonómica no ano 2007. Hai aquí unha pregunta que fai o voceiro do BNG, que dice: alguén fixo mal as cousas?
Quen gobernaba na Xunta de Galicia no ano 2007? O BNG. Quen foi a inaugurar a residencia que está ali a placa para vela todos? Anxo Quintana. Esta é a realidad. Entonces, evidentemente, con esta frase que acabo de pronunciar, remataríamos o debate. E tamén lle contestaría a ese que acaba de decir non sabía por onde darme, pois lle acabo de devolver a pelota para o seu tellado. A Xunta de Galicia do PSOE e do BNG no ano 7 autorizan a construción e os usos de Doral Residencias. Esta é a única realidade. O Concello de Mos se limita a cumplir a lei. Ten uns parámetros aos que se agarra no ano 2002, que son a lei municipal, o que compete autorizar a Xunta de Goberno e autorice esa construción, amparándose nunha posterior, efectivamente, como marca o procedimento, autorización autonómica. Estou farta de escoitar mentiras, manipulacións. Mira que rápido acabouse. Acabouse rapidísimo. Acabouse rapidísimo. Ano 2007, Anxo Quintana, vicepresidente da Xunta. Ano 2005, hai unha placa ali na residencia para que todos a vexan quen inaugurou a residencia, que era a alcaldesa en aquel momento tamén socialista, María Jesús Escudero. E isto de rouban os terrenos, eso xa ninguén o cree. Señor Duto, sigan ese discurso de roubar os terrenos. Aquí solamente hubo alguén que roubou e intentou roubar a democracia municipal nas eleccións do ano 19, facendo o envío masivo de cartas falsas. Eso é o único que pasou. Eso sí que foi roubarlle aos veciños a democracia, que non chegou a ser nada porque o captamos antes. Pero esa iba a ser a risa da comunidade de Montes de Tameiga. E ao final, os que nos reímos somos os demais. A xente coherente. A xente que defende o que ten que defender. Entón, todo este discurso do Celta, infórmese, home, infórmese. Infórmese porque o Celta o que fixo foi unhas obras amparadas a unha licenza que se concedeu. Como que ilegais? O Celta recibiu unha licenza que lle deu a Xunta de Goberno para facer unhas obras e se acolleron a esa licenza. O mismo ente que a Comunidade de Montes de Tameiga que o denuncia todo e nombra abogados continuamente porque non nos pagan eles, pois foi o que reclamou esa licenza de Doral Residencias, a autonómica, non a municipal, a autonómica, o que reclamou, dicindo a licenza do Celta municipal, pois que había que aprobar un plan especial. Pois sí, hubo que aprobar un plan especial. Pero todo está acollido á lei. Non poden vir aquí a decir que o Celta fixo obras ilegais, porque iso é mentira. O Celta fixo as obras que o Concello de Mos lle deu a licencia. Unha licencia para construir o que fixeron. E que despois de que a Comunidade de Montes denunciase, aprobouse un plan especial como indicou a sentencia do xulgado, sí, efectivamente. E polo tanto, eles fixeron o que o Concello de Mos lle licenciou. Estamos orgullosos desa construción que hai entre Tameiga e Pereiras. Estamos orgullosos de Doral Residencias porque é unha das mellores residencias que hai en Galicia, de maiores e de persoas pois con dependencia, con algún tipo de necesidade de apoio en todas as idades, con plazas públicas e plazas privadas tamén. E as familias importan desde que se construiu esa residencia, non desde agora. Importan sempre. Por iso, eu creo que vostedes, en un debate desta envergadura, donde se concede polo Partido Popular, avala o BNG, inaugura o BNG, inaugura a alcaldesa socialista. Que me están contando? O que teñen que facer é apoiar esta regularización, porque ninguén pode entender que veñan aquí a decirme que estamos mirando para outro lado, que quen fixo malas cousas. Non, aquí somos os únicos, nós, os que estamos recollendo o que de alguna maneira tivo problemas e hai que regularizalo. Aprobamos un plan xeral donde efectivamente o noso cometido era darlle resposta ao que a xente pedía, que era pois que aumentaran os núcleos rurales, pero tamén a regularizar todas aquelas industrias que non estaban en un lugar pois axeitado. Os seus partidos o que querían era que esas industrias quedaran fora de ordenación, todas, e que acabasen pechando. E nós o que fixemos foi, pois, a todas as que pudemos, regularizadas.
Sí que hai un polígono, sí, e haberá outro polígono, sí, pero as que xa están, pois a nosa intención é que non se vayan, igual que esta residencia, e que eu non quería nin pensar en ese derribo. E me sinto moi orgullosa da residencia e máis de todo o que hai ao redor. Sí, estou verdadeiramente orgullosa. E yo digo así, moi coa boca grande e véndolles aos ollos. Non teño máis que estar orgullosa de todo isto. Pois nada, vamos a regularizar esta edificación con este plan que se aproba. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos a unha moción do Partido Socialista que é sobre o PAC do Porriño. Ten a palabra o secretario. Dictaminada favorablemente na Comisión Informativa do pasado mércores. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Pois o Grupo Socialista do Concello de Mos, ao amparo da legislación presente, presenta esta moción que ven motivada a raíz de que a alcaldesa non a quiso debater no anterior pleno por urxencia. Esta moción ven da man da plataforma SOS Sanidade Pública despois de denunciar públicamente a situación crítica e insostible vivida no Centro de Saúde do Porriño, que queda sin atención médica en horario de tarde, dos xoves e do venres, polo que os pacientes son derivados ao punto de atención continuado do PAC da Louriña, xerando un risco asistencial grave para a veciñanza de Mos. Esta carencia obligou os propios profesionais a advertir por escrito a cidadanía que dende a Administración se lle está obrigando a asumir un extra de poboación de casi 10.000 persoas sen reforzar o servicio, sendo un total de 46.000 pacientes de Mos, o Porriño e Salceda para 2 médicos no PAC. Non estamos ante un feito illado, senón ante unha consecuencia directa dunha falta estrutural de persoal, planificación e investimento en atención primaria, responsabilidade da Xunta de Galicia e a dirección do Sergas, que manteñen centros abertos sen recursos humanos necesarios para garantir unha sanidade pública digna. A falta de persoal nos centros de saúde e nos PAC están a xerar unha carga insostible, poñendo en risco tanto a calidade de atención á cidadanía de Mos como a saúde laboral dos profesionais. Tendo en conta estes motivos, o Pleno do Concello de Mos propón os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a cobertura inmediata das prazas médicas necesarias no centro de saúde para non saturar o PAC da Louriña, que dá servizo ao Concello de Mos, o Porriño e Salceda. Instar a Xunta de Galicia o abandono das políticas de desmantelamento da sanidade pública e a asunción de responsabilidades e apoiar todas as concentracións en defensa da sanidade pública. A sanidade pública é unha das maiores conquistas sociais que temos como pobo. É a garantía de que todas as persoas vivan donde vivan, teñan os recursos que teñan, poidan acceder a unha atención sanitaria de calidade, en igualdade de condicións. Defender a sanidade pública é unha cuestión de xustiza social e de cohesión territorial e de dereitos fundamentais. A realidade que temos hoxe en día é clara: hai falta de persoal. E cando falta persoal, quen as paga é a veciñanza e os profesionais desbordados. Por todo isto, nos parece moi importante cada un dos puntos que estamos a pedir. Pedimos o apoio desta moción a toda a Corporación de Mos, porque o que estamos vivindo na sanidade pública non é casualidade, non é mala sorte, é resultado directo de decisións políticas moi concretas, tomados durante anos polos gobernos do Partido Popular, que apostan deliberadamente por debilitar a sanidade pública para beneficiar a sanidade privada. Gracias. Gracias, BNG. Hola, bos días a todos e a todas. Como se describe na moción presentada polo PSOE, o PAC da Louriña dá servicio a 3 concellos cunha poboación elevada e que teñen unha alta mobilidade laboral e industrial polos seus núcleos urbáns e os seus polígonos industriais que os rodean. Estamos falando de preto de 50.000 veciños de Mos, Porriño e Salceda, que están a depender de 2 médicos do PAC
cando se derivan pacientes do centro de saúde en horario de tarde. Según os ratios, supón 10.000 persoas máis para o PAC sen ningún reforzo por parte dos Sergas. E as consecuencias disto son unha saturación asistencial nos centros, un incremento de tempos de espera, maior risco para os pacientes con doenzas graves ao non poder ser atendido en tempo e forma, unha sobrecarga laboral e persoal sanitaria que pode derivar en erros clínicos, e xa a nivel autonómico, pois a sanidade galega perdeu centos de profesionais na atención primaria nos últimos anos. Máis dun 25% da poboación galega supera os 65 anos e o que require tamén máis atención sanitaria. A atención primaria representa alrededor dun 14% do orzamento sanitario, cando se levan reclamando desde fai anos que se incremente a un mínimo dun 20%. Existe un problema de planificación evidente e de condicións laborais, xa que non se convocan suficientes plazas estruturais e non se estabiliza o persoal sanitario. Non se ofrecen condicións dignas que eviten a fuga de profesionais a outras comunidades ou mesmo a outros países, como todos sabemos, enfermeiros a Alemania, Portugal ou mesmo médicos. A responsabilidade de todo isto é da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular. Seguen aumentando os centros de saúde sen cubrir prazas e con contratos precarios. E, mentras tanto, aumenta a derivación á sanidade privada e os concertos entre a sanidade pública e as empresas privadas dedicadas á saúde. Ao final, isto ven sendo un negocio onde a nosa saúde está sendo utilizada como moeda de cambio para o beneficio dos poucos. O BNG apoia esta moción, pois ser firmes defensores dunha sanidade universal pública e de calidade. Unha sanidade pública que se protexe e mellora con máis persoal, máis orzamento e maior planificación. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra a concelleira Feli. Grazas, alcaldesa. Bo día de novo. Mire, sinceramente, vostedes non se creen o que se traen aquí, verdad? No, non o creen. Están vostedes hoxe realmente, veñen aquí a obedecer consignas. Despois do que fixeron ca votación das infraestructuras mosenses, non me sorprende nada, xa, señor Figueroa. E mire, sabe que eu a usted teño lle aprecio, pero non me sorprende nada, porque menudo papelón. Mire, vou explicar claramente, e non só a vostede, non só a vostede, senón a todos os veciños de Mos que nos están hoxe a ver. Todo. Porque, mire, cando se fala hai que falar con responsabilidade e con datos, e non xerar alarmas innecesarias. E Mos somos afortunados. Somos afortunados porque temos no centro de saúde temos todas as prazas cubertas, as 9 prazas de medicina de familia. E a actividade asistencial desenvolvese con normalidade. O centro funciona en queda de mañán, como todos sabemos, pero como está establecido, as urxencias de tarde aténdese no PAC de Porriño, no PAC de Louriña, no PAC de Porriño, que o dispositivo que está previsto para Salceda, para Mos e para Porriño. Bueno, pois mire, señores, non hai ningún desmantelamento, ningún recorte, insisto, e se vostede realmente, señor Figueroa, o descoñece, eu digolle que se informe. Mire, no Porriño produciuse unha situación puntual derivada dun proceso administrativo ordinario, e vostedes o saben. O concurso de traslados e a resolución da OPE de Medicina Familiar e Comunitaria, e vostedes o saben. Son movimentos que fortalecen o sistema porque consolidan prazas, aínda que é certo que en determinados momentos poden xerar uns desaxustes temporais. Hoxe hai atención de tarde todos os días da semana. Insisto, todos os días da semana. Iso non o poden desmentir. Pois non. Tamén o Parque do Porriño, o Parque da Louriña, que vostede denomina, houve unha incidencia puntual que foi resolta de inmediato. Porque iso é xestionar, detectar, actuar e garantir a asistencia. Mire, pero non todos os centros de saúde teñen as súas prazas cubertas, non. E, mentres tanto, a área sanitaria de Vigo segue a procurar profesionales nun contexto de déficit estatal de médicos. Insisto, estatal. Polo tanto, digolle, menos ruido e máis responsabilidade. Porque, mire, hai que falar con rigor e con feitos. Porque os feitos demostran, gracias ao traballo serio da Xunta de Galicia e ao compromiso dos profesionais sanitarios, que a asistencia sanitaria en Mos e no Porriño está garantida. Mire, o que está claro é que Galicia non se cansará de luchar para ter máis plazas de médicos, porque as necesitamos. Necesitamos máis médicos. Señor Figueroa, Galicia necesita máis médicos. Temos un problema que non é só de Galicia e de toda España, pero hoxe estamos a falar de Galicia, estamos a falar de Mos. E isto está en más de Pedro Sánchez, porque realmente
Fago unhas preguntas. Por que non convoca máis prazas MIR? Cal é o problema? Cal é o impedimento? As prazas, as nosas facultades teñen estudiantes de medicina, pero por que non se atreven a abrir máis prazas MIR para ter máis médicos que traballen na nosa sanidade? Mire, o problema está aí. E Pedro Sánchez levou 8 anos no goberno e non fixo nada, e se nega a abrir plazas MIR. Voulle dicir máis, mire, no ano 2018, se acordan da moción de censura que lle fixeron vostedes a Rajoy? Vale, pois o que vostedes fixeron, e foi motivo de censura, hoxe a situación de inestabilidade, bueno, que estamos sometidos realmente o país, este hoxe día para vostedes é un motivo de silencio. Pero mire, voume a ese abril de 2018. O goberno de Mariano Rajoy aprobou un plan estratégico avalado polos presidentes das comunidades autónomas, de todos os colores políticos, de todos, para anticiparse as jubilacións masivas, planificar especialistas, plazas MIR. E dígolle unha cousa, todos de acordo, chegou Pedro Sánchez, chegaron vostedes ao goberno. Fai 8 anos, e que pasa con iso? No caixón, quedou no caixón, e todos sabemos que de escoitar nada. Señores, se non hai plan, ese plan está no caixón. E vos de momento hacemos suerte, pero Galicia necesita máis médicos. Insisto, o plan está feito por consenso, pero está no caixón. E se digamos pouco, agora estamos a sufrir esa folga de médicos, esa folga que están de folga unha semana ao mes, perdón. E sabe o que isto supón? Isto é tremendo. Isto son cancelacións de consultas, cancelacións de operacións, e por que están de folga? Por qué? Porque a ministra de Sanidade, Mónica García, por certo, a sexta ministra do goberno... Ten que rematar. Remato. Ten que rematar. Pois non me esconta. Sí, Alejandro. Perdón. Agradezo que empeza a falar por Mos, porque, bueno, o Centro de Saúde de Mos tamén ten certas deficiencias, sí, que ainda non están sendo cobertas. Entón, queríamos falar desas deficiencias que ten o Centro de Saúde de Mos, que todos os veciños de Mos coñecen tamén. Pois eses malos cheiros que non se solucionan, e tamén esa espera que teñen que facer moitos dos pacientes e das pacientes de Mos para esperar por pedir unha cita ou un especialista. E recórdolle que o goberno de España ten responsabilidades, sí, nos médicos, pero que parece que non sei para que queren gobernar as institucións e despois sempre botan os balóns fora, porque os salarios, as plantillas e as jornadas as decide a comunidade autónoma. E vostedes, pois, se queren non gobernar as institucións, non se presenten. Pero é que a realidade é esa, que todo iso é cousa vosa. O goberno de España reuniuse xa máis de 20 veces cos sindicatos médicos para solucionar esta folga que sí que está causando graves incidencias na sanidade pública. Pero está pondo solucións. No caso respecto ao PAC, só lle estamos pedindo que, tal e como ustedes din que teñen moito a man, pois saben perfectamente o problema que hai no Porriño. Nas tardes non hai ningún médico con fixo. Son os 4 que hai de turno deslizante. Saben, o alcalde do Porriño reconoceu-no. Saben que hai un problema. Normalmente os xoves e os venres non hai médicos no Porriño. Non hai médicos no Porriño e eses pacientes que tiñan que ser atendidos polos médicos do Porriño desvíanse ao PAC. E aquí están os datos. Son casi 10.000 persoas sen reforzar o servicio para 2 médicos que hai no PAC. É un problema de Mos, ainda que non o queiran recoñecer. E simplemente lle estamos pedindo pois que tomen solución. O alcalde do Porriño só dixo no pleno pasado. El sí que aceptou debatir a moción por urxencia porque é unha cousa urxente. Pero vostede nin iso quere debatir. Nada, moitas gracias. Gracias, Benega. Hoxe non tuxen o papeliño da foto que lle debía a concelleira, pero teño aquí unha publicación que é a página web do Sergas que dice: o Sistema Público de Saúde integra, coordina e organiza todos os centros, servizos
establecementos públicos autonómicos en prol de promover a saúde da cidadanía, protexela contra posibles riscos e asistila en caso de enfermidade. Vostede acaba de dicir que hai desaxustes temporais. Acaba de dicir que non hai desmantelamento da sanidade. Non sei, eu pido cita no Centro de Saúde de Mos, igual teño que esperar unha semana ou 15 días. E como eu, creo que casi todos. Non temos acceso especial. Siga coa excusa do presidente Sánchez, co socio do BNG. Eu sempre vou a preguntar, e nos preguntamos que nos acabe esa excusa, vai a mellorar a sanidade en Galiza, non vai haber ningún problema, todo vai estar correcto. E despois fala de planificación, ou falo yo de planificación. Eu entendo que se o centro sociosanitario do Rebullón, 12, 14 millóns de euros, non sei a data exacta, estáse planificando, vai se construir, entendo que a Consellería, entendo que a planificación do persoal, sabrá cantos, non sei, médicos, enfermeiros, PAS, estarán preparados para iso. Entón, entendo que pode haber momentos puntuais de que faltan médicos, sí, pero que hai que ter tamén unha previsión para que pase iso e cubrir esas prazas. Muchas gracias. Gracias. Ten a palabra Feli. Señor Figueroa, vostede viu aquí e reconoceu que a falta de médicos é culpa do Goberno Central. Menos mal que ten aquí o apoio do BNG, que lle dice que non. Entonces, entre un e outro, queda un pouco respaldado Pedro Sánchez. Mire unha cousa, vamos a ver. A ministra, temos unha folga moi importante. Iso sí que é importante, o que se está a perder, o que está pasando na nosa seguridade. A ministra non está escoitando os médicos, non está escoitando os médicos, non está escoitando para facer ese estatuto marco propio, e pídenlle que se senten con eles. A ministra se niega, non sei cal é o motivo, o está dicindo o propio contrato. E vostede falou da plataforma SOS Sanidade Pública. Sabe que esa plataforma é a plataforma satélite do BNG, todos o sabemos, pero mire, eu voulle dicir unha cousa. Vostede se acorda cando o BNG e cando esa plataforma estaban en contra da Fundación Amancio Ortega para que financiase eses tratamentos tan importantes para o cancro? Se acordan cando vostedes votaron en contra? Vostedes creen que iso é apoiar a sanidade pública? Pois mire, apoiar a sanidade pública xa lle vou dicir o que é máis prazas MIR, é ter eses apoios para eses financiamentos deses tratamentos tan importantes. Iso é o que hai. É escoitar os médicos, atendelos e escoitalos. Iso é o que necesitamos na nosa Galicia. E mire, vostede que teñen competencias con Pedro Sánchez, eu digolle que recapaciten e que axuden coa sanidade, porque solamente está nas súas mans. E se non temos médicos, a sanidade non pode crecer. Gracias. Gracias, Feli. Alejandro? Vale, para rematar. Todos temos... Perdón un momento. Pensei que tiña 2 minutos. Ten 3. Continúe, que ten un minuto máis. Sí, perdón. Nada, simplemente o que quería decir era, quería explicar claramente o que están a facer vostedes ca Fundación Amancio Ortega, ca Asociación Satélite do BNG, con esa asociación SOS Sanidade Pública, porque, señor Figueroa, eu creo que vostede descoñece. Mire, voulle dicir, busque na hemeroteca cando ese señor, sabe que esa asociación está liderado por Manuel Martín, e vostedes todos o coñecen, e busquen na hemeroteca cando se poñían os convenios da Xunta de Galicia ca Fundación Amancio Ortega. Busque cando o bipartito se favorecía e quería pechar PACs. Aí están vostedes. Busque cando os médicos lle facían facer gardas obrigatorias. Obrigatorias, señores. Aquí no, aquí estamos polo consenso. Nos traballamos polo consenso. Eu só lle pido por Mos e por Galicia que traballemos polo consenso médico. Gracias, Feli. Ahora sí, Alejandro. Vostede fala desa plataforma, pois eu quero falarlle da veciñanza. Vostede veu a concentración que se fixo diante do Centro de Saúde do Porriño?
Aí non había bandeiras, era unha plataforma, estuvo centos de persoas. Por qué? Porque a xente está moi preocupada. Está moi preocupada pola saúde da sanidade pública de Galicia. Normal. E volvo a repetirlles. É un problema de todos o que non hai médico, pero os salarios, as plantillas e as xornadas as decide a comunidade autónoma, que é o principal motivo polo que os médicos marchan. E sábeno perfectamente. Os salarios, plantillas e xornadas, que é o que estamos falando nesta moción. Por último, só quero pedirlles que voten a favor desta moción por respeto aos veciños e aos usuarios do PAC. Para apoiar institucionalmente os profesionais sanitarios, por un xesto de respeto ao seu traballo. Escoiten e acompañen as preocupacións sociais, aínda que non as compartan. Apoiar esta moción significa recoñecer unha realidade, que a sanidade é unha preocupación das principais da cidadanía e cunha movilización social que merece un respeto. Pídolles que, polo menos, se non votan a favor, que intenten solucionar este problema. Gracias. Moitas gracias, Alejandro. Non sei a que ven eso de que non queremos debatir esta moción cando acabamos de tela debatida, e iso foi o que vostede dixo, que estamos lle pedindo que tomen solución e que non queren debatir a moción. Bueno, é evidente que estamos debatindo a moción, pero eu quero decir unhas cuantas cousas. Esta é a manipulación, efectivamente. Entón, eu vou a estar sempre ao lado dos problemas dos veciños, pero non ao lado da manipulación. Creo que vostede tiña que desviar o tiro desa moción. E se esa moción fala pois dunha ministra de Sumar que non se senta cos médicos e que ten en folga os médicos todos os meses, empezaríamos a falar de algo. Ahora, vir en este momento que temos os médicos en folga a presentar unha moción contra Galicia é unha moción politizada contra o Partido Popular, que é o que saben facer. De feito, empezou o seu discurso dicindo que as nosas decisións políticas son as responsables do que está pasando. Cando resulta que no ano 2018, como lle explicou a miña compañeira, estaba ese convenio firmado e acordado entre todas as comunidades autónomas de España, de todos os colores políticos, que, por certo, en aquel momento do Partido Popular non había casi ningunha, co Ministerio con Dolors Moserrat. Para que? Para resolver o problema que temos todos. Efectivamente, vostede quere chamarlle as cousas polo seu nombre coa boca pequena, e dice que non hai médicos e que o problema é de todos. É de todos os españoles, pero quen o ten que resolver é o Goberno de España, a competencia do Goberno de España. E todos sabemos que efectivamente hai un problema grande porque non hai médicos, porque non hai plazas MIR suficientes. E que se facía con ese convenio? Pois se flexibilizaban efectivamente os criterios para poder crear máis plazas MIR que o que se necesita. Por iso a moción que vostede presenta non reflexa en ningún momento a realidade do noso entorno, de Mos, de Porriño e de Galicia. Non reflexa. Vostede non está dicindo realmente o que está pasando, e quería matizarlle algunhas cousas. En primeiro lugar, vostede fala do Centro de Saúde de Mos que ten cheiros. Eso é o que ten que decir. Bueno, pois eu espero que canto antes teñamos un novo centro de saúde, pero se o que ten que falar do centro de saúde é que ten malos cheiros, pois a veces eso ocurre e hai que decirlle á Xunta que mire a ver se hai algún problema de saneamento. Pero conta con 9 plazas de médicos, deso non dice nada, que están cubertas, deso non dice nada, e que a actividade asistencial é con normalidade de turno de mañán, deso non dice nada. E o centro de saúde de Porriño, que parece que é o que lle preocupa a vostede, hai dúas cuestións, o Centro de Saúde de Porriño e o PAC do Porriño, que son cousas distintas. O Centro de Saúde do Porriño traballa de mañán e de tarde, non como o de Mos. E a maiores hai outro sistema que o PAC, que non ten nada que ver co Centro de Saúde do Porriño. É outra cuestión de organización. E, polo tanto, que ocorre aí? Pois que Galicia é unha das poucas comunidades autónomas que fai concurso de traslados. Por eso se producen desaxustes e porque axudican novos destinos. Por eso se producen desaxustes. E iso é o que ocurriu no Centro de Saúde do Porriño. En todo caso, en este momento se está atendendo de tarde todos os días con reforzos da área sanitaria. E ademais a propia área sanitaria está traballando para cubrir de forma estable esas plazas o antes posible. Por outro lado, está o PAC da Louriña, que non é ni o Centro de Saúde de Mos, nin o Centro de Saúde do Porriño.
E aí hubo unha incidencia de organización puntual que efectivamente pois provocou o que vostede está a relatar aquí. E isto non é un estado de abandono, No, isto non é un estado calamitoso da sanidade, pero iso non é verdad. Iso non é verdad. Mire, vostede ten que ceñirse á realidade. Se vostede quere que nós lle votemos a favor dunha moción, trae a realidade. A realidade é que hai que falar do problema de fondo, que é a falta de médicos. Por que non fala diso? Como é posible que presente unha moción para defender a sanidade pública e non fale da falta de medios? Non é un problema de Mos, nin de Porriño, nin da nosa área sanitaria, nin de Galicia. É un problema de todo o país. Como lle acabo de decir, desde o ano 2018 había unha solución, pero a moción de censura pois a coartou e non foi posible. O propio Ministerio de Sanidade recoñece que hai unha falta de 4.500 médicos. E no ano 2030 vai a vela de 5.000 médicos. Sabe? Entón non é un problema do Pacto Porriño, é un problema do país. E unha ministra que non se senta cos médicos. Lles decía que unha das principais problemáticas é efectivamente pois, o aumento das plazas MIR, que son as plazas de formación sanitaria especializada, axilizar as súas homologacións. E todas as comunidades autónomas, incluída Galicia, están formando médicos ao tope do que poden. Pero se non se flexibilizan as condicións que marca o Ministerio, non se poden formar máis. E iso o marca o Ministerio de Sanidade. Por lo tanto, esta é a realidade. E me parece tremendo e chama moito a atención que en un momento como este, con unha folga de médicos en todo o Estado, non se fale desto nunha moción de sanidade. A pregunta que eu lles fago aquí aos concelleiros e concelleiras é como sería esta moción se a ministra fose do Partido Popular. Probablemente esta non sería a moción que se presentara. Miles de pacientes non teñen citas, miles de pacientes teñen canceladas as súas intervencións quirúrxicas porque o Ministerio non se senta cos sindicatos da folga, nin siquiera se senta para buscar unha solución intermedia mentras estén en folga e para salir deste conflicto. Esa ministra, que non é do Partido Popular, é de Sumar, que digo eu, é tremendo, Estos de Sumar con todo o que promulgan e non se senta cos sindicatos médicos da folga. Remato para recordarlles o esforzo sanitario que fai Galicia nos últimos anos. E aí están os números para que os miren. O aumento sanitario do orzamento sanitario de forma significativa no persoal sanitario. Hoxe en Galicia hai máis profesionales que nunca traballando na sanidade pública. E hoxe en Galicia hai máis inversión en atención primaria que nunca. Mire, concelleiro do BNG, está genial vir aquí a pensar xa no rebullón. Pois eso foi o Partido Popular, sabe? Os que estamos aquí e os que están ali, os que buscamos un novo centro médico e ainda non chegou e xa están preguntando cousas, é tremendo. Pois nada, vamos a rexeitala porque esta moción non fala dos problemas reais da sanidade pública de Galicia nin do país. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda rexeitada. Pois nada, como lles decía antes, me vou a Santiago, que teño unha reunión en Turismo de Galicia para buscar fondos para o Concello de Mos. Pido disculpas, me ausento e vai a presidir o pleno o tenente de alcalde, Camilo Grandal, para continuar o pleno ordinario de febreiro. Moitas gracias e moi bo día. Bueno, buenos días. Vamos a seguir co punto número 6, que é a moción do Grupo do Partido Popular en motivo do 8 de marzo. Ten a palabra Leo, por favor. Moi ben. Vou empezar xa directamente ca exposición de motivos.
O 8 de marzo, Día Internacional da Muller, é unha data de reivindicación, memoria e compromiso coa igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. Este ano, Mos conmemora esta xornada marcado polo dor tras o asesinato da nosa veciña Belén, vítima de violencia machista. A súa morte golpea directamente a nosa comunidade e evidencia unha vez máis que as institucións deberían estar á altura da gravidade desta lacra. A violencia contra as mulleres segue a ser unha das expresións máis cruéis da desigualdade estrutural. Cada fallo no sistema, cada erro na aplicación das normas e cada deficiencia na protección das vítimas ten consecuencias irreparables. Nos últimos anos asistimos a decisións legislativas e a unha xestión política por parte do Goberno de España que, lonxe de fortalecer a protección ás mulleres, xeraron inseguridade xurídica e efectos indesexados. A aplicación da coñecida lei como do solo si e si provocou rebaixas e condenas e escarcelacións de agresores sexuais, minando a confianza da cidadanía no sistema, causando unha fonda alarma social. Do mesmo xeito, as informacións relativas á falla de dispositivos de control telemático e a falta de suficientes, as pulseiras, as deficiencias na súa xestión evidencian carencias graves nun ámbito no que pode existir nin improvisación nin descoordinación. A loita contra a violencia machista requiere rigor, responsabilidade política, coordinación institucional real e recursos suficientes. Non cabe o triunfalismo nin a propaganda, como compre autocrítica, a violación das políticas públicas e corrección inmediata dos erros. Ao mesmo tempo, 8 de marzo debe servir para recoñecer o papel esencial das mulleres na nosa sociedade. As mulleres de Mos contribuen diariamente ao desenvolvemento económico, social, cultural e familiar do noso municipio. Sen igualdade real non hai progreso nin cohesión social. Paso a ver os acordos. Por todo exposto, o Pleno do Concello de Mos adoptaría os seguintes acordos. Primeiro, expresar a máis firme e rotunda condena polo asesinato da nosa veciña Belén, trasladar o apoio e solidaridade á súa familia e achegados e reiterar o compromiso inequívoco do Concello de Mos na loita contra toda forma de violencia machista. Segundo, reafirmar o compromiso do Concello coa igualdade real e efectiva entre homes e mulleres, impulsando accións de prevención, sensibilización e educación en valores, respeto e igualdade. Terceiro, instar o Goberno de España a asumir responsabilidades pola súa deficiente xestión na loita de violencia de xénero, tanto polos efectos negativos derivados da aplicación da Lei Orgánica 10/2022, coñecida como Lei do Solo si e si, como polas carencias na dotación e xestión de dispositivos de control telemático para agresores, exixindo unha revisión inmediata das medidas adoptadas para garantir a máxima protección e seguridade das vítimas. Cuarto, solicitar ao Goberno de España o incremento dos fondos destinados aos concellos para a loita contra a violencia de xénero, garantindo unha distribución áxil, suficiente e finalista que permita desenvolver programas de atención integral ás vítimas e accións preventivas eficaces. Quinto, instar a Xunta de Galicia a continuar reforzando as políticas de igualdade e loita contra a violencia de xénero, incrementando os recursos destinados aos municipios para mellorar os servizos de atención psicolóxica, xurídica e ás víctimas. E sexto, da traslado do presente acordo ao Goberno de España, a Xunta e a Federación Española de Municipios e Provincias. Moitas gracias. Gracias, Leo. Ten a palabra o Grupo Socialista. A igualdade entre homes e mulleres é unha política pública que exixe primeiro compromiso e despois presuposto. Nos últimos anos avanzamos moito en dereitos laborais e protección frente á violencia machista en conciliación e corresponsabilidade. Pero estes avances non son irreversibles e a nosa responsabilidade é consolidalos, ampliálos e non debilitalos. A igualdade é recoñecer que persisten as brechas salariais, os teitos de cristal e a precariedade feminizada. É unha violencia que chegue costando vidas. Ignorar estes datos ou sustituir políticas específicas de igualdade é dar un paso atrás. Respecto á moción que presenta o Partido Popular, o primeiro acordo nos parece un pouco reafirmar esa condena que xa fixemos en un pleno redundante, pero vamos a votar a favor de toda a moción para precisamente o que decíamos, algo que temos que facer como unha política entre todos os partidos e, como dixemos nas comisións, pois vamos a votar a favor desta moción. Gracias, Alejandro. Ten a palabra o Grupo do Bloque Nacionalista Gallego, perdón. Bo día a todas e todos. Agradecer, en primeiro lugar, ás profes do Cole de Petelos que leron o manifesto ao principio do pleno, que, aínda que eu non estive presente por motivos laborais, vin escoitando polo camiño no coche. Vou comezar polo final,
da intervención e xa adiantar que non imos a votar a favor desta moción e vou explicar os motivos. Dende que son concelleira, presentan mocións en prol da igualdade entre mulleres e homes, mocións de loita contra a violencia machista e sempre din frases como a bandeira da igualdade non é da esquerda, non é do BNG, hai que aunar forzas na procura da igualdade e a loita contra a violencia machista, a igualdade non ten cores. Todas esas frases que din nas súas mocións poden soar ata ben, pero a realidade é moi distinta, porque aínda que as afirmacións que levan anos dicindo se repitan unha e outra vez non as converten en verdades. E isto é o que sucede con vostedes, co partido ao que representan cando se trata de feminismo e de loita contra a violencia machista. Aí xa hai máis variables. Para vostedes, a diferencia de nós, o usan como unha arma política. Se non gobernan, como no Estado español, palmadita no peito e somos moi feministas, lánzanse ao ataque sempre que poden. Si teñen maioría absoluta, como na Xunta, póñome así un pouco de medio lado, aquí non son ni machista nin feminista, privatizo os centros de atención ás vítimas, diminúo os orzamentos de igualdade, como por exemplo na Deputación de Pontevedra, e xa non digamos si dependen de Vox para gobernar. Aí xa son máis do feminismo de Vox, ningún, ou peor aínda, que as mulleres agora teñen máis dereitos que os homes. E iso se demostra de forma moi sinxela só con ver a vosa moción. Mesturan temas sen ningún tipo de sentido e que exclusivamente como arma política fronte ao Partido Socialista. Para decir, nos presentamos unha moción do 8M, pero que acordo solicitan? A Xunta, ao Concello ou ao Concello de Mos que vayan cumplir, porque tedes maioría absoluta para leválos a cabo e non cumplides ningún. Reafirmar o compromiso do Concello coa igualdade, lóxicamente. Aquí non se ven a reafirmar, o que hai é que actuar. Impulsar as accións de prevención na educación en valores de respeto e igualdade. Que accións, que actos? O acto que fixechedes, por exemplo, no 25N, sen ningún tipo de sentido, que invitachedes a nenos de 12, 13 anos do instituto, sen explicarlles a que iban, sen explicarlles que tiñan que facer. Un acto que estaba pensando para adultos, que falaron adultos durante máis de 40 minutos, e a señora alcaldesa, que agora aquí non está, estivo máis de 20 minutos falando con eles ali sentados, no pabellón do Óscar Pereiro, e aínda por encima, tanto ali no acto como aquí no pleno, lle botou a bronca aos profesores e aos alumnos, porque os alumnos estaban inquietos en algún momento, se enreiron, pero que nin se escoitaba o que se decía, nin se entendía. O acto non estaba pensado para que foran eses alumnos. A ese tipo de actos de sensibilización e educación se refiren. É que non entendo nada. É unha pena, realmente é unha pena, usar a igualdade como arma política cando ten que ser un dos piares fundamentais de todas as políticas que leven ao cabo. E iso é o que fan vostedes aquí. Gracias. Ten a palabra, Leo. Ben, agradezo ao voto favorable do Partido Socialista. Como xa dicimos na comisión, non intentábamos crear unha batalla campal, era así de claro, era simplemente escenificar o que creíamos que estaba ahora mismo que nos levaba á actualidade do Concello, pero sempre buscando unha mellora, nunca que íbamos a convertir isto nunha batalla campal, como se dicía o portavoz do BNG, que non era a nosa intención. Sí que é unha moción que xa falamos no seu momento que parece máis do 25N que o 8 de marzo, pero que o que acaba de pasar en Mos é super relevante para que esta moción este ano fora desta maneira. Por favor, respetémonos. Podo terminar. Entonces, o dereito principal de unha muller é o dereito a vivir, e creemos que o que acaba de pasar en Mos... Por favor. Bueno, pero... Betty. Pero é tan complicado que respetemos o texto. É imposible, é imposible. É imposible facer, e voume referir xa, non vou ni mirar o guión, coas palabras e coas reflexións tamén que fai o bloque. Parece que fastidia que queremos facer unha igualdade tranquila, real. Non entramos nesa crispación, nesa... Sí, podes te reír, nesa... Parece que ahora mismo... promover a igualdade, se non eres histriónico, estás nesa igualdade, que o que está convertindo ese tipo de políticas que queredes son esta xeración nova que temos, que cada vez vai máis a outro lado. Non vos dades conta diso? Temos que ter entre todos un feminismo moito máis tranquilo, pero non sei por que faz espaventos. É que parece que vos fastidia que queramos ser normales, queremos un feminismo de la normalidade, que non sei por que sempre intentades encasillarnos, non estades todo o rato intentando encasillar, cando estamos ante a normalidade, e cando me dices que un acto non foi para... Pois o acto naceu desde o Centro de Información da Muller,
estades criticando a min, que son o primeiro responsable, pero todo o centro en sí, porque foi de acordo cas traballadoras. Entonces, bueno, pois a veces acerta máis, acerta menos. Creemos que ese grupo de primeiro da ESO, e descartamos facelo nos coles, era o grupo ideal para ese acto. Moitas veces podes chegar a errar. Non era a nosa intención. A intención era chegar a ese grupo en concreto e, sobre todo, moitas cosas que se miraron ali, que falta moito máis traballo, sobre todo con ese tipo de rapaces. Entonces, a moción, todos os días, pero desde os centros, me refiero, nos, o que facemos é reivindicalo onde detectamos nun acto en concreto. Entonces, agradecería que poderas votar a favor, porque ao final o que estamos promovendo é totalmente algo normal e que se pode levar a cabo, e que tamén creo que neste tipo de mocións o que se busca a unión. Intentamos non poñer ningún punto que sea discrepante, pero se credes que non dedes votar a favor, pois ala con vos a consecuencias. Gracias, Leo. Alejandro? No. Sara? Buscan un feminismo máis tranquilo. Pero a que se refiren con un feminismo máis tranquilo? Donde votemos moción... ¿Sí? Donde votemos a favor dunha moción no que únicamente se indican cousas completamente xenéricas ou en todas as mocións que levan traendo aquí dende que eu son concelleira e moito antes no que de todo que se aproba nunca din nada, como se falara despois co posto de directora do CIM na RPT, que estamos así en todas. Si queredes vemos aquí e aplaudimos, traen unha moción do 8M e decimos que facedes todo moi ben, cando non é certo. Isto non é unha batalla campal, a batalla campal a montan vostedes cando piden cousas e aproban cousas que despois non fan. As argumentacións e as explicacións que dan en toda a moción están máis que obsoletas. Hoxe é unha moción dedicada ao 8M, Día Internacional da Muller, no que se loita e se reivindica o feminismo real, unha igualdade en todos os ámbitos da vida, destacando o laboral. E o grosso da moción é un párrafo da lei solo si e si, cos mesmos argumentarios que levan dende os do 2023 traendo aquí sen cambiar un punto e unha coma, bueno, polo menos sacaron os datos porque tampouco os regularizaron, e despois unha moción que debatimos hai uns meses sobre as pulseiras, non dixeron absolutamente nada máis. Bueno, si, vou a centrar unha cousa moi importante que sí que din. O día 8 de marzo ten que servir para recoñecer o papel esencial das mulleres na nosa sociedade, e as mulleres de Mos contribúen diariamente ao desenvolvemento económico, social e cultural do noso municipio. E isto último sí que é verdad, e ademais é todo un logro, porque contribúen as mulleres de Mos diariamente ao desenvolvemento económico, social e cultural a pesar das vosas políticas. E así estamos. E quero finalizar xa como di o primeiro dos seus acordos, condeando rotundamente o asasinato machista da nosa veciña Belén, e penso que é necesario recordar e condear tamén, principalmente, en un día como hoxe, a nosa veciña Teresa, no seu asesinato acontecido a finais de xullo do ano pasado, mentres traballaba no Sab do Porriño. O que sí que agardo é que os compromisos que piden para os concellos, ou para este concello, perdón, sexan efectivos, que actúen e reforcen os sistemas de atención ás víctimas de violencia, aproben os protocolos de igualdade e de acoso e exixan ás empresas coas que contraten un correcto control das medidas de prevención de riscos e de agresións e acosos, destacando as do servicio do SAF. E finalizo como empecei, por todos os motivos indicados e tendo en conta que isto non é unha batalla campal, pero sí que hai que ser coherentes co que se pide, co que se fai, nós non vamos a votar a favor desta moción. Sí, ben. Ao final, o que queda claro é que non vades a votar a favor, non porque a moción non sea votar a favor, é porque non queredes votar a favor, e punto. É máis que claro. Podemos volver ao centro da moción, é que o que pasou recentemente cambia para nós a perspectiva. Temos dereito de presentar esta moción como vos presentarchedes a vosa. O sea, nós presentamos unha moción do 8M reivindicando o máis esencial, que é a igualdade do dereito á vida, sobre todo cando acabamos de ter unha vítima veciña deste concello. Creo que non ten nada... Vou che dar unha medalla hoxe. Hoxe tes a medalla a máis que interrompiu desde que eu son concelleiro neste concello, de verdad, porque é terrible. É que maneira de sacar un do fío. Bueno, non pasa nada. Hai que tamén aprender a respetar. Eu creo que de momento nunca vos cortei a ningún de vos. Para rematar, eu o que... Non se pode máis a cabeza, de momento nunca vos interrumpín. Para rematar, pido o voto favorable de todos vos, porque creo que, como decía antes, está totalmente sustentado para facelo así. Agradecer ao PSOE o voto favorable e nada máis. Moitas gracias. Bueno, vamos á votación. Non tiene nada que decir, xa está todo dito aquí.
Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada por maioría. Ahora, número 7, sí. Vamos á moción número 7, que é do Benegán. Quen estaba a palabra? Sara. Pois, bueno. Bo día. As portas do 8 de marzo, data no que o feminismo sae ás súas rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral. Desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e os avances dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de ameazas e dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante da igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, destacando os ámbitos socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da contratación de crises que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións de clase traballadora como na crise dos servicios públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e mayoritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromiso da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado español repercute negativamente no sostemento dos servicios ampliamente feminizados como o Servicio de Axuda ao Fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servicios públicos e tamén nos servicios especialmente dedicados á igualdade, como son os CIMS móviles ou os centros de crise 24 horas para víctimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral, vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. En este caso, por exemplo, a leve reducción da fenda salarial, que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente, ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable, en especial no que atinxe aos principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servicios públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como o político ou o cultural. E no pasado 2025 hubo un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. E no tempo que levamos do ano 2026 as cifras son moito peores. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega para avanzar no noso país. E por todo exposto, propoñemos os seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Mos reafirma un compromiso coa loita feminista e o apoio a mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo, instar o Goberno do Estado español e a Xunta de Galicia o aumento dos orzamentos e medidas preventivas e de asistencia social e laboral para mulleres vítimas de violencia de xénero e sexual, así como os orzamentos para plans de corresponsabilidade, reclamar a Xunta de Galicia a promoción dun acordo de país para a creación dun Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información da muller co obxectivo de reforzalos e ampliar a rede galega de CIMS, facendo especial fincapé na creación destes centros naqueles concellos e comarcas que actualmente non existen ou están sobrecargados. Instar ao Goberno de Mos a modificación da RPT aprobada para crear o posto de directora do CIM, instar dunha vez por todas a creación dun plan de igualdade de acoso sexual do persoal do Concello de Mos. Como se pode ver, os acordos que nos solicitamos
os que atañen ao Concello de Mos, sobre todo, son de moi sinxela creación e xa estiveron nas vosas mans en máis dunha ocasión para poder aprobarse, as solicitudes son completamente necesarias e son urxentes e levamos tempo reclamando, polo que solicitamos o voto favorable de toda a corporación. Gracias. En primeiro lugar, quero deixar claro que o Grupo Popular de Mos sempre apoiou institucionalmente as datas do 8M e do 25 de novembro e seguimos a facelo porque creemos nunha igualdade real, útil e construída desde o traballo serio e responsabilidade. Compartimos boa parte do espírito xeral da moción. A igualdade entre mulleres e homes non pode ser unha cuestión partidista nin arma política, senón unha responsabilidade colectiva das institucións. Agora ben, tamén debemos ser rigorosos cando falamos de acordos que afectan a organización interna do Concello e as condicións laborais do persoal municipal. O punto relativo á creación da praza de directora do CIN mediante a modificación de RPT non pode contar con o noso apoio e non por unha cuestión ideolóxica, senón por unha cuestión de respeto aos procedementos. A relación de postos de traballo está negociada cos sindicatos e forma parte dun diálogo laboral que debemos preservar. Introducir cambios estruturais a través dunha moción política non é o camiño adecuado nin responsable. De mesmo xeito, no relativo ao plan de igualdade e ao protocolo de acoso do personal municipal, debemos decir con claridade que o goberno local xa está traballando nestes instrumentos en coordinación cos sindicatos, seguindo os prazos acordados. Ademais, estamos impulsando un protocolo integral que abranga todos os tipos de acosos, non só o sexual, reforzando así a protección do persoal municipal. Por iso non consideramos apropiado o tono imperativo que se utiliza porque non responde á realidade do traballo que se está por en marcha. Dito isto, e precisamente porque queremos facilitar acordos amplios neste 8M, o Grupo Popular propón unha vía de consenso que estamos dispostos a apoiar esta moción se se retira o punto relativo á modificación da RPT para crear a praza de Toro de Cín e se incorporan estas dúas cuestións. Instar o Goberno de España a restablecer as contías íntegras do plan corresponsable revertendo calquera recorte que afecta a preservación de servicios de conciliación nas comunidades autónomas e instar a Xunta de Galicia a impulsar medidas específicas para apoiar a igualdade no medio rural, incluindo a mellora de acceso aos servicios de emprego e oportunidades económicas para as mulleres que viven con zonas de menos densidade de poboación. Creemos sinceramente que o objetivo é sumar e debemos centrarnos nos puntos que nos unen e non nos que nos separan. Moitas grazas. Nada, o Partido Socialista pois lle parece ben a caída tanto a exposición de motivos como todos os puntos que se piden, pero, como dixemos na comisión, queríamos engadir, porque, bueno, para explicar que o Partido Socialista tamén quixo presentar unha moción, neste caso sobre especificamente condenando a violencia machista, para esa moción enfocada sobre todo a engadir máis financiación para o Concello de Mos. É algo que, bueno, temos que, pídolle ao secretario ademais, que temos que tratar ese tema, porque é algo que nos correspondería ao Partido Socialista presentar dúas mocións, e a día de hoxe aínda non saben como aclaralo. O regulamento orgánico, bueno, primeiro dicen que non se poden presentar mocións a través das plataformas, e nos acabamos de presentar unha moción dentro do Partido Socialista porque as plataformas non poden presentar mocións. Bueno, hoxe creo que ese punto tamén vai a cambiar a partir de hoxe. Nada, pois pedirlle ao Bloque Nacionalista que engadan 2 puntos na súa moción. Primeiro, instar ao Concello de Mos a incrementar de maneira inmediata significativos recursos económicos destinados ás políticas de igualdade. E segundo, instar ao Concello de Mos a desenvolver e ampliar programas de prevención, sensibilización e educación en igualdade. As políticas públicas hai que facerlle unha financiación moi suficiente para que dean resultado. A educación, como decían as profesoras do colexio do Castro Mos, a educación en igualdade é unha ferramenta para a prevención. E a igualdade se construe fomentando o empleo femenino e impulsando a conciliación. Gracias. Vou comezar polas emendas propostas polo Partido Popular. Non imos aceptar a retirada de ningún punto, pero é que ademais é por coherencia política. Xa non é por coherencia de ningún tipo. Levamos anos solicitando que se incorpore como persoal do Concello a directora do CIM. Levan vostedes anos votando a favor de que a van a incorporar e despois crean
unha RPT sin o posto de directora do CIME, que iso é vergoñento, é vergoñento, pero é para vos. Pero para vos, que estades, que non vades a aceptar acordos que afecten a organización do Concello, entonces que acordos van a aceptar vostedes? Os que afecten a Xunta? Non sei que acordos van a aceptar vostedes. Que están facendo seguindo todos os protocolos de acordo cos sindicatos. Home, pero que a proposta fan vostedes. Si queren lle fan a proposta de todos os postos que hai que abrir os sindicatos. Aprobaron aquí en pleno, en máis dunha ocasión, que se iba a abrir ese posto. E son vostedes mesmos os que incumpliron ese acordo que aprobaron aquí. E non temos ningún problema en canto ás enmendas de adhesión, de aceptalas, pero xa vos digo que, bueno, xa vos decimos que a retirada dese punto non vai a ser. Con respecto ás enmendas de adhesión propostas polo Partido Socialista, como se dixo na comisión, tamén aceptamos que, por certo, na comisión, en que non estuve presente, estuvo o meu compañeiro, tampouco dixeron que iban a facer ningún tipo de enmendas. Despois veñen aquí e nos botan en cara que nas comisións non decimos nada, pois aplíquense o conto vostedes. Con respecto ás argumentacións realizadas, os acordos que pedimos, repito, son necesarios e contribuirán de forma notable ao avance do feminismo. E con respecto ás peticións que facemos do Concello de Mos, repito, levamos anos pedindo ese posto de directora do CIM, pero que vostedes non aplican ningunha das peticións que fixemos en materia de igualdade dende que eu son concelleira e antes, cando eu aínda non o era. Aos exemplos me remito. Non é máis que ver o financiamento estancado dende que se creou o CIM. As traballadoras levaban 3 anos en contrato e non se incluíron na RPT hasta que houve unha sentencia xudicial que decía que había un fraude na contratación porque levaban 3 anos precisamente sin contrato. E que non fan absolutamente nada ben en materia de igualdade. Despois veñen aquí a decir que sodes os que máis apostades pola igualdade, que creedes na igualdade, pero é que vos non tedes que creer. Nin tedes que decir que creedes, tedes que facer e argumentar e facer as políticas e facer os investimentos necesarios para que esa igualdade sexa efectiva. Despois, o tema da directora do CIM tamén xa o dixen, pero que ademais as traballadoras que aprobaron na RPT aprobaron a xornada parcial. Ni sequera reforzaron o servicio coas dúas traballadoras a xornada completa, pero non, porque son acordos que afectan a organización do Concello. Non vai a ser que aposten un pouco máis no Concello pola igualdade. E por outro lado, os protocolos de igualdade e de acoso que levamos pedindo durante todos os plenos tampouco están a día de hoxe, pero bueno, a ver se temos sorte. A final deste mandato están para sacar a foto para as eleccións que veñen no próximo ano. Grazas. Por poñerse como máis enfadada non ten razón. O sea, a RPT se negocia cos sindicatos. Os sindicatos decidiron, conxunto co Concello, non crear esa plaza, así como deixar as prazas non diga que non, porque é mentira, porque non estaba nesa negociación. E se ve a transcripción, está o secretario, iso é mentira. Eu pregunto nesa negociación se se quere deixar a praza ou non, e se me dice que non. Vale, entonces poden volver a darlle unha volta, pero é iso. E pode rir o que queira, porque é a verdad. É a verdad, non diga que non. Entón, cedo yo meus minutos, dígame se non estou dicindo a verdad. Os sindicatos expusémoslle as 3 fórmulas que había, e a que levamos a cabo na RPT é que está de acordo con eles por unanimidade. Incluso a CIGA, por unanimidade, vale? Que é o seu sindicato. Entonces, a mí me fai gracia que falen de noxento demais, pero ao final a un se revolve as tripas, porque noxento cando, por exemplo, o seu compañeiro Rogelio Santos Queiruga lle dice que hai que poñer unha bomba e pon un emoticón na parte íntima da secretaria xeral do PP, aí non lle dá vergoña, ni lle dá asco. E me saca outro día o exconselleiro, un caso que de momento parece ser que vai ser archivado, e non me fala destas cousas. É que é terrible, coño. Chegan aquí e se poñen un plan que al final creen que sempre teñen a verdad, e non teñen a verdad. Sobre todo no tema de RPT me fastidia porque é un consenso con todos os sindicatos, cos tres. Ningún pediu a que a directora do CIN estuviera integrada na RPT, ni que tuviera xornada completa. Ningún o pediu. Porque no momento que se expuso sobre a mesa as 20 cousas que querían, quedáronse con 5. É que é verdad. É que non sei que me están a decir. Entonces, o que vamos ser consecuentes co que estamos falando cos sindicatos e o plan que temos en marcha, que temos, aparte, están nas actas da creación dun deles, precisamente que dicía, os prazos agora témolos nós. Entonces, que me están dicindo aquí?
Pero, bueno, como ustedes son alleos a iso, danos un pouco igual. Non vamos a votar a favor, non vamos a estar, porque non vamos a estar en contra dunha moción que reclama dereitos para as mulleres, pero está claro que se non retiran ese punto vamos a ser consecuentes, vamos a absternos. Gracias. Me enfado, que non me queda outro remedio, é que se non me enfado río, porque é que son completamente contradictorios no que din, no que votan e no que fan. E despois veñen a decir, e antes de empezar, é que non quero entrar, porque creo que non é o debate aquí entrar en embarrados, vamos a empezar aquí a sacar algún tipo de escándalo sexual e de igualdade, porque, perdonen, con nós non teñen ningún, pero se empezamos a sacar os papeliños que teñen tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, pois aquí igual non me dan nin todas as horas que levamos no pleno aquí para falar. Así que, respeto, teñeno vos. Vale, aprobar ao posto de directora do CIM, que foi en concordia cos sindicatos e que vostedes non aprobaron. Vamos a ver, vostedes aprobaron aquí que se iba a crear ese posto. Son vostedes quen fan a RPT. Os sindicatos poden estar a favor ou en contra, pero lóxicamente xa vos digo que non van a estar a favor da creación do posto de directora do CIM. Mais cando teñen a todas as traballadoras de servicios sociais sobrecargadas por todo o traballo que teñen ali e por asunción de traballos que non lle son competentes, como neste caso o posto de directora do CIM. Por favor, póñanse as pilas. Xa para finalizar, porque creo que este debate xa está máis que caducado, polo que a vosa parte corresponde, quero pedir de forma clara que a loita contra a violencia machista, aínda que nos últimos anos existiron avances, aínda queda moitísimo que facer. Aínda hai demasiados espacios onde as mulleres seguimos invisibles, onde as nosas voces non son escoitadas e onde as barreiras para acadar a igualdade seguen presentes. Esta loita non é só dunhas poucas e todas temos que pelexar por esa igualdade en todos os ámbitos da vida. Perdón, que? Desde as nosas casas e a nosa rúa pedimos a todos os que poidan que vayan ás concentracións, que fagan as marchas de violencia. Gracias. Gracias. Ten aquí unhas palabras aquí o secretario, Carlos. Unha única dúbida. Antes de someter a votación, as emendas se admiten as do PSOE ou... As do PSOE se admiten? Sí, as da adición do Partido Socialista e do PP, as de adición, sí, pero non se vai a retirar ningún punto. Entón, admítense tamén as emendas do PP? No, vale. Vale. Está claro, Carlos? Ou seja, que as adicións non se aceptan, as adicións. O Partido Popular solicitou unha retirada dun punto e unhas emendas de adición. As emendas de adición non temos problemas en aceptar, a retirada do punto non. Vale, xa está. Gracias, aclarado. Vamos a votación. Votas en contra desta moción? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por maioría. Bueno, vamos ahora ao último punto da orde do día, que é rogos e preguntas. Empezamos polo Grupo Socialista. Vale, eu quería comezar preguntando, pois, xa está acabando febreiro, o Concello de Mos reuniu a veciñanza de Cela hai 3 meses, dicíndolle que tiñan que cortar unha carretera por obras do Celta, e cousa que non se planteou en ningún momento con esa obra do Celta, e dicindo que en febreiro estaría aberta esa carretera. Por que non está aberta? Bueno, creo que tivemos unha reunión en Cela, cos veciños, e quedou, se deu as explicacións oportunas, e quedou aclarado cos veciños. Vale, pero esa reunión non foron todos os veciños, eu quero unha explicación neste pleno. Bueno, pois a explicación é esa, que falamos cos veciños, e se aclarou ali todo o que
todo o que había dese proxecto. Non se poden decir no pleno esas explicacións que le foron? Está con obra con un retraso e que vai a atrasar un poquinho máis o tempo, pero a obra está aí e non hai nada non se vai abrir a carretera aínda hasta non se sabe problemas, algunha licencia que tiña ali o Docela para terminar todo e o tema do tempo, pois, bueno, retrasou un pouco a obra esa. Se lle deu explicacións aos veciños, os veciños entenderon, creo que non hai moito máis que explicar neste momento. Segunda pregunta. Vale, non quedou respondida a cuestión, pero bueno, todos os veciños non van a reuniones do Concello, senón hai máis veciñas de Cela que están vendo o pleno e lle gustaría saber cal explicación. Continúo. Os postes de información, os monolitos de información municipal que están nos límites do Concello en algúns parroquias están en un estado de abandono total. Algúns non se leen e a maioría están sucios, bueno, a maioría, todos están sucios, casi dá como medio mellor quitalos casi. Mellor quitalos casi. Hola, Alejandro. Mira, pues precisamente se está haciendo las bases para sacar un contrato para renovarlos en este momento, porque sí, la verdad que están fatal y se va a cambiar, ¿vale? Gracias. Para ti tamén, os tocouche. Mira, na Estrada da Vía, bos días a todos primeiro, na Estrada da Vía, na entrada, sabes que había ali un montón de árbores que acaban de ser talados. Incluso se cortou a carretera, non fai moito, unha semana e media, 2 semanas. Esa finca foi a instancia do Concello, unha limpieza tal, porque a verdade é que quedou un pouquiño, bueno, ali había moita suciedade, e como está no valado, máis que nada é porque hai escombros, hai elementos que poderían caer a carretera para ver se se podía ter en conto. Máis que nada, se fora instada polo Concello, para que se terminara un pouco iso. Foi a fisión particular? É particular, ademais. Bueno, pódense ver desde a vía que hai elementos ali que podían caer a vía porque son elementos grandes, non sei, ti Feliz, que tamén eres de por ali, xa te decatarás de que hai, non? Nada, era por si estaba instada polo Concello para que se terminara a actuación. Vale. Gracias. Está claro? Sí. Benegal, Gustavo. Ben, bo día. Se mo permite o presidente do Pleno, antes de pasar aos rogos que temos, gustaríanos dentro do BNG, como hoxe vai ser o último pleno do secretario municipal, agradecerlle a súa labor neste pleno, e aínda que nos peleamos moitas veces con el, sempre fixo unha labor que creemos que é responsable e coherente, e, bueno, queremos recoñecerllo, e alá onde vaya, bueno, que o disfrute, e que este ben, agradecerlle sobre todo a súa labor neste pleno, neste Concello. Agora tócache pagar un café, Carlos. Ben, agora, con respecto ás peticións que temos para o Pleno, temos 3 peticións. A primeira petición é, a semana pasada fíxose unha reunión da Deputación coas traídas de augas aos centros sociais. Bueno, ali trataron de explicar como era a subvención da Deputación, pero tamén o Concello, pola súa banda, intentou explicar un protocolo en caso de rotura para as traídas de augas. Hubo unha pequena confusión. Un concelleiro dixo que eran as traídas de augas as que tiñan que facer o vallado dunha rotura, despois Camilo dixo que tiñan que facela, que iso iba a facelo o Concello e non tiñan que facelo as traídas de augas. Pero o que queremos tratar é que, como hubo esa confusión, e a última reunión que tuvo o Goberno Municipal coas traídas de augas foi hai 8 anos, o que debemos solicitar ao Goberno Municipal é que teña unha reunión con todas as traídas de augas do noso Concello, na cal se poñan en común as necesidades que teñen, así como os protocolos e as peticións que teñan que facer. Pero se refiere outra vez a convocar as traídas de agua. Perdón. Todas as dudas que tuveran. Por iso estábamos ali os concelleiros tamén para poder responderlle.
A ver, a reunión que foi outro día, en teoría, porque a mí me chamaron, porque eu estou nunha traída de augas, era para explicar a subvención da Deputación. Invitouse a todas as asociacións que tiñan dereito a esa subvención, que eran traídas de auga e asociacións sociais. Nós o que lle estamos pedindo é unha reunión única, exclusivamente coas traídas, todas as traídas de auga, reciban subvención ou non, para tratar temas concretos das necesidades que teñen fronte ao Concello, así como explicar ben os protocolos que hai. O que lle pedimos é unha reunión específica para as traídas de auga. Xa se lle confirmou que se iba a convocar. Siguiente cuestión. Nas comisións da pasada semana, o concelleiro de Vías e Obras aclarou que o Goberno, a través dun convenio, vai asumir o novo aparcadoiro que se vai a facer en Puxeiros, preto do Colexio Lar. A nos parece algo curioso que cando o Lar provoca un caos de tráfico de aparcadoiro que teña que ser o Concello quen teña que asumilo. Non nos parece razonable. Pero isto nos leva a outra cuestión, que é o que coa nova chapuza que están a vostedes a facer, que é o chamado Novo Puxeiros. Fan beirarrúas de 6 metros de ancho que non van a ningún lado, non crean ningunha praza nova de aparcadoiro, nin dan solución nin alternativa ao tráfico pesado. E todo polo módico precio de 1,5 millóns de euros. Se este é o Novo Puxeiros, preferimos o vello. Están facendo cousas a bases de ocurrencias para facer unha foto, e así temos un concello cheo de chapuzas como as que fan vostedes. Por iso que lle pedimos neste pleno que deixen de pensar na propaganda barata e a curto prazo e fagan un verdadeiro plan estructural de infraestructuras para o noso concello. O aparcamento cerca da estación do Colegio Lar, a mí me molesta hasta incluso que digades que é polar. É un aparcamento para entrar todos os veciños de Mos, que vayan ao Lar, que vayan á panadería, que vayan ao banco, que vayan a todo. É para o servicio, é que parece que molesta conseguir un aparcamento ali naquela zona. É que non entendo cal é o problema. Que xa a primeira continuación. E o de proxecto do Novo Puxeiro, bueno, hai que termine a obra, ese se virá con él. Bueno, é un proxecto que está exposto, bueno, habrá opinións, pero deja terminar a obra e xa se verá. Terceira pregunta. Sí, no. Ao meu secretario non mo contedes como pregunta. A ver, vale, a última cuestión. Si que queremos ser moi serios e rigurosos con isto, por último vamos a falar da educación pública do noso Concello e de todo o país. Estamos asistindo a como a Xunta do Partido Popular está desmantelando a educación pública. Todos os centros públicos están a sufrir, con menos mestres e menos recursos. Aos centros de primaria estánlle retirando mestres de educación especial e apoio. Pero é que recentemente o IES acaba de anunciar a retirada da sección bilingüe por falta de recursos. Por iso, neste pleno levamos meses pedíndolle ao Goberno que se reúnan coas AMPAs e aos centros para coñecer a súa realidade e defender as súas reivindicacións, ao cal o Goberno se nega. Sen embargo, para promocionar aos coles privados o que faga falta. Por iso convocamos a todo o mundo a que acuda á manifestación en defensa da educación pública que vai haber este mércores día 25 ás 7:30 dende o cole de Sanguiñeda ata a Rotonda das Angustias, onde se xuntará coa que sae dende o Concello do Porriño. Así que animamos a todo o mundo a que saia o mércores a defender a educación das nosas crianzas, que son o máis importante que temos. Convidamos tamén ao Goberno municipal a que se una a esa manifestación. Ten a palabra Julia. Sí, vou empezar polo final. Non vamos a asistir a esa manifestación. Pois non lle vai gustar o que lle vou a contestar. O vou a facer por respeto ás AMPAs deste Concello de Mos. As cales me pediron que non quería que participara ningún partido político ni ningún sindicato, como a elas as engañaron e lle dixeron que non iba a asistir ningún, solo era de profesores e pais, e foron as primeiras que me dixeron que se sinten engañadas por a AMPA do CEI Mestre Martínez Alonso, que lle dixo en todo momento que non asistían para nada a partidos políticos nin sindicatos. Eu tan pronto o presidente da CEI de Mestre Martínez Alonso nos pediu que participáramos, por suposto que yo comentei o resto das AMPAs, e aí iso a sorpresa, donde siguen dicindo que non queren que asista a ningún partido político. Por respeto a elas, que as que traballo día a día e semana a semana, non vamos a asistir en algo que queren que sea único exclusivamente de profesores e de país. Non queren que ningún partido nin sindicato participe.
E tamén agradezo, me gusta que haya salido o tema que me esperaba, para pedir respeto hacia as 5 AMPAs, non só unha, porque neste momento se lle está faltando respeto ás 4 do resto dos colegios que non é o mestre Martínez Alonso. Sobre todo porque tuve unha reunión recientemente, o mismo día que vostedes tuveron tamén reunión cas AMPAs, que non as convocaron vostedes, as convocaron a través da AMPA de mestre Martínez Alonso, o cal tamén lle sorprendeu o resto das AMPAs que non fora o bloque directamente. Pois ese día coincidiu que eu tamén me reunín con elas, por iso de que me siga pedindo unha reunión, pois o fago a menudo. Non foi polo entroido. Mire, se quere lle conto a reunión, ou ya pode preguntar a calquera, mismo mestre Martínez Alonso, ya pode contar que durou de 5 a 7 da tarde con todos os temas de interés que teñen as AMPAs dos 5 centros. Pero quero rematar dicindo respeto, por favor, e non vamos a asistir porque o que desexan as AMPAs do Concello de Mos, excepto unha. Pero as outras 4 me deixaron claro. Digo unha porque o presidente foi o que nos pediu que participáramos, o CEI mestre Martínez Alonso. Os outros 4 para nada queren que participemos e, por suposto, que vamos a respetar o que eles creeron que era desde o principio unha manifestación de profesores e pais. Gracias, Julián. Pues bueno, buenos días a todos. Que le dai a palabra aquí a Leo por un momento. Sí, ben, tiña para final da intervención do pleno, como xa apuntou Gustavo, pois será o último pleno de Carlos como secretario, salvo que teñamos un pleno urxente antes de que el se marche e nos deixe, como voceiro, como portavoz, darlle as gracias, primeiro porque sempre puxo toda a disposición para facer o mellor desempeño do seu traballo. Tocou unha época difícil, unha época onde tuvo que lidar con moitos cambios de interventor, de falla, e ao final tuvo que coller esa responsabilidade e demostrou que estaba a altura das circunstancias, porque foi nun momento complicado e sempre se portou ben. No personal, me parece unha gran persoa e por iso lle desexamos todo o goberno, e falo extensible a todos os veciños, que sei que o cambio para mellor para él, porque ao final tamén o necesita, que sempre teramos aquí onde volver, que esperamos que xa chegue algún día a Festa da Rosa ou a San Mamés, que pode vir estar invitado ao Terroso e aquí ao Pazo, e de verdad que lle vaya moi ben porque o merece. Moitísimas gracias, Carlos. Gracias a ti. Gracias, Carlos. Bueno, a nosa sí. Pues te desexamos todo o mellor, Carlos. Gracias, en serio, gracias por estar con. Deja A segunda parte, me olvidei o da sección bilingüe. No Instituto de Mos, confirmado por a súa directora, chamada, me dixo que me fai un informe, se fai falta por escrito, nunca existiu sección bilingüe en cuarto da ESO. Sempre estuvo en primeiro, segundo e terceiro